Ben, damos comenzo a esta sesión plenaria. O primeiro é a aprobación da ata da sesión anterior. Perdón? Acta. Acta, abstención. A favor e a favor. A favor. Ben, alcalde, perdón, antes de entrar nos puntos de orde do día, evidentemente, por unha cuestión de orden, hai unha pregunta que temos que facer, xa fixemos na comisión, e Vox Populi, e no Carballiño, pois, a xente quere saber como está a situación, lógicamente, uns están sorprendidos, outros atónitos, outros como estén. Entonces, a primeira pregunta é para a secretaria se chegou algún documento en función da expulsión anunciada polo Partido Socialista do alcalde. Non chegou nada ao Concello do Carballiño a día de hoxe. E se chegara, cal sería a situación a partir dese momento? Porque é algo que nos está preguntando a xente, é dicir, algo que a xente quere saber. Eu creo que non é malo explicalo. Sí, sí. Porque... Habría que mirar en que sentido viene el escrito, ¿no? No, o sentido... Pasaría a los no escritos. A ver, bueno, sabemos o que está anunciado, en teoría oficialmente, Yo no sé cómo en qué sentido va a venir... que o alcalde está expulsado do seu partido, polo tanto, teria que pasar a ser non adscrito, non podería formar parte do grupo municipal, non? Eso que suporía unha modificación de todas as comisións, unha modificación dos tempos do pleno, unha modificación das asignacións a partidos, é dicir, un cambio sustancial do funcionamento do pleno a partir dese momento. Sí. Entonces, esperamos a que chegue algo ou non se toma ninguna decisión mentres tanto? Vale, vale. Hasta que chegue algo non vas a Bueno, tomar non, ninguna eu decisión. pregunto que preguntan os cidadáns do Carballiño. Eu sei que o PP sacou un comunicado para apoiarlos, están aí aplaudindo, pero os cidadáns do Carballiño queren saber máis. Que o PP está con vostedes xa o sabemos, eso xa o sabemos todos. Hasta que no sea firme, no llegue aquí, por la prensa, no... Bien, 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 bueno. Pues A mí ben. no me ha llegado nada, Perfecto. Pues Ben, pasamos ao punto segundo. Primeiro hai que votar a inclusión na orden do día. Vale, o da ratificación do informe de proposta ao pleno da mesa de contratación e a contestación aos escritores de Espazo Común e BNG. Votos a favor da inclusión? Sí, sí, a favor. Ben, neste punto dase a resposta a un recurso de reposición presentado por Espazo Común e un escrito do BNG, o de Espazo Común en relación á compatibilidade dun membro da mesa e o do Bloque Nacionalista en relación a unha normativa europea do ano 2027 que ainda non está transcrita a normativa española. Ten a palabra, Sofía. Ben, bo día a todos e a todas. Pois, dende o BNG, solicitouse a paralización do proceso de licitación do Servicio do Ciclo Integral da Auga para ser revisado e adaptado pois a nova normativa europea que será de obrigado cumprimento a partir do 2027. O actual prego de condicións pois non contempla as medidas recollidas na Directiva 2024-3019 do Parlamento Europeo e o Consello sobre o tratamento das aguas residuais urbanas. Entón, nestes intres, a contratación do Servicio de Ciclo Integral da Agua do Carballiño aínda se atopa. Ben, pois como decía, agora. Pois como decía que nestes intres a contratación do Servicio do Ciclo Integral da Auga do Carballiño aínda se atopa en fase de concorrencia e de non acometerse neste momento a actualización normativa suporía que en 2 anos este Concello tería que asumir un gasto maior en refacer e adaptar as súas infraestructuras a esta nova normativa. A actual normativa data do ano 91 e foi brevemente actualizada no 95 e esta normativa implica requerimentos máis estrictos sobre o tratamento das aguas residuais para protexer o medio ambiente e a saúde pública, novos obxectivos de reciclaxe, maiores medidas de control e establece criterios para que os sistemas de tratamento se manteñan actualizados, enfeitizando a necesidade de investimentos en infraestructuras para mellorar a eficacia do tratamento das aguas residuais e tamén a eficiencia enerxética na EDAR e na estación de bombeo. O Concello arríscase a ter que dotar partidas orzamentarias de importancia por obriga legal dentro de 2 anos se non se actualiza os pregos de condicións para adaptar, pois eso, como decía, a nova normativa que procura unha mellor xestión das aguas residuais, pretende protexer os recursos hídricos e reducir a contaminación que será de obrigado cumprimento.
cumplimento. Isto é a solicitude que se presentou dende o BNG. Os puntos vámonos a debater xuntos ou con diferentes turnos de intervención ou isto e o de espazo común? Pero votas xunto por separado. Claro, a votación. Entón, son dúas votacións. No, ven na mesma proposta, por iso pregunto. Sí, pero bueno, xa o falades agora. Ben, bueno, pois con respecto ao outro punto, a miña pregunta é, bueno, preséntanse os informes que solicitaron vostedes á Deputación preguntando por a incompatibilidade e o conflito de intereses dun dos membros da mesa e sí, según todos vostedes os informes son favorables, pero claro, a sorpresa ven cando o membro da mesa decide retirarse. A pregunta é por qué? Si todo está perfectamente, vostedes propuxeron o Partido Popular e o Partido Socialista propuxeron a esta persoa porque era a persoa máis destacada, máis experta en toda a materia de medio ambiente e de xestión do ciclo integral da auga e agora resulta que o señor marcha sin decir nin por qué non, sino porque é moi fantástico e maravilloso. Entón, bueno, a min gustaríame que o explicaran vostedes porque é algo que está na rúa e que nos interesa a todos. Neste primeiro turno de intervención, nada máis. Moitas grazas. Bueno, bons días. Eu creo que a maneira de anunciar este punto do día que é un recurso... Non, o sustantivo desto é que hai unha dimisión na mesa de contratación, non? Unha mesa de contratación que nos dixemos desde o minuto 1, desde que se aprobou este pleno, que era a crónica de un desastre anunciado, porque era unha cousa que evidentemente era un acordo raro, un invento de Pepe que Paco acaba tragando e que fan aí, que era un invento para tratar de controlar unha mesa de contratación. Nos o dicimos e o seguimos dicindo aí. Tratar de controlar a mesa de contratación a través de personas nomeadas por o presidente da Deputación en acordo co PP, ca complacencia do alcalde. Esa foi a realidade. Bueno, agora... Nos presentan aquí un informe, bueno, un informe que eu creo que é unha joia para os análisis xurídicos, porque é unha cousa que di unha cousa e a contra. Primeiro, xa ten coña que quen fai informe é a mesma Diputación, que é a mesma que, ao noso criterio, é incompatible, ten conflito de intereses con a propia empresa. O informe eu lle recomendo a xente que o lea, porque merece a pena, non? Non, sí, pero non, claro, que se rouba hai que votar. Claro, se rouba hai que votar a calquera. Depois fai unha mezcla tan ridícula como que embarulla, porque é un informe para embarullar, é un informe para justificar o que fixéchedes. Un informe que justifica que non sabe por onde salir e que explica que, claro, que, como se dice, compatible sí, pero conflito non, pero conflito sí, pero co hecho non. Vamos a ver, é moi fácil. Ten un conflito de intereses a Diputación e ten un conflito de intereses singular o propio traballador. Por iso se vai. Por iso se vai. O que vimos a facer hoxe aquí é que dimite a persona que vos puxetes aí por algo tan sencillo como porque era o consejero delegado en Aqua Ourense na que participan Viacua e eles. É porque, claro, non compre ser un gran xurídico para saber. Era incompatible cando se nomea? Non era incompatible, porque non. Era incompatible desde o momento que Viacua entra no concurso? Aí empeza a ser incompatible. Ten conflito de intereses cando se nomea? Non. Ten conflito de intereses cando abre os sobres e aparece Viacua? Sí. Por que? Porque ele forma parte dunha empresa na que forma parte Viacua. Por tanto, todo o informe é embarullar. Por que dimite el? Porque é un tipo listo. E sabe que o colleron nunha cousa que dice non a quero liar, e vaise. Vos estades explicando que se vai porque é moi bo rapaz. Home, bo rapaz seguro que é, bo técnico seguro que é.
pero que está claro que ten unha incompatibilidade manifiesta con este tema. O que traedes a pleno é tamén outra virguería. Outra virguería que demostra que non sabedes nin o que queredes nin por onde andades. Porque dimite o único que sabe de aguas. Dimite o ingeniero, que é o ingeniero. Facemos un concurso de 60 millóns de euros e ahora queda unha mesa de contratación que ten que facer unha proposta a pleno na que non hai nadie que teña titulación para emitir un informe de aguas. Porque que eu sepa o tesourero, a secretaria, o Cristian, non sei que máis me acordo, está Luis Viejo, que é un gran profesional, Luis Viejo, da Diputación, un gran profesional, que é químico. Luis non é arquitecto, non é ingeniero, pode ser un gran profesional, que seguro que é, pero é químico. Nos 5 que quedan na mesa de contratación, nadie dos que están aí ten capacidade técnica cualificada para emitir o informe do contrato máis grande do Carballiño. Se é artista da Pepe que armaches aí, que o Carballiño recordará toda a vida que vos tendes aí unha estrategia maravillosa. Pero tamén fai unha pregunta, que vos fixo? Que vos fixo o arquitecto municipal? Como é posible que, quedando unha vacante agora, o arquitecto municipal non o queredes ver nin en pintura? Curioso. Vanse a facer 7 millóns de euros en obras no Concello. Vanse a adjudicar infraestructuras, aguas, quen dirixe todo. Cada vez que hai unha obra de agua ten que ser o arquitecto municipal, pero preferides que quede vacante a plaza a non meter o arquitecto municipal. A verdade é que alguén terá que explicar por que vos metedes en esta salsa. Mira, en definitiva, en este primeiro tema, eu creo que o que tendes que explicar é vos a donde queredes chegar con todo isto. Primeiro que non iban a ser políticos, depois que eran políticos moi listos, depois que dimiten, pero non dimiten, pero vanse, pero non se van, pero quedan aí. Agora, o máis importante é que queda baleira de conteñidos e de capacidade de títulos a propia mesa de contratación. Por último, eu creo que hai outro tema que señora secretaria da mesa, secretario do Concello, este señor que dimite por un conflito de intereses, por que por o que dimite, eu quero recordarlle un detalle. Eu digo porque como aquel señor dali vai dicindo que nós o que queremos é boicotear o concurso de aguas, quen está destrozando o concurso de aguas son eles e os que forman parte da mesa. Por que? Porque este señor, o día que tiña que dimitir sin que nos dixéramos nada, é cando, sentado na mesa de contratación, abre as plicas e ve que está ali Viacua. En ese momento, empeza un conflito de intereses. Cando desestima o de Viacua e despois estima o de Viacua, son 2 actos administrativos nos que participa ese señor que non podía participar por conflito de intereses. Non vamos a recurrir nada, non vamos a facer nada, pero calquera empresa que recurra a eses 2 actos administrativos, vostede, señora secretaria, os que están saben que o ten ganado, porque incumple flagrantemente o artículo 64 da Lei de Contratos. Por lo tanto, remato dicíndolle que enhoraboa, desastre total, como todo o que le van facendo, desastre de concurso, desastre de mesa de contratación, e están levando todo isto hacia que calquer persona que teña ganas de impugnar poda facerlle moito daño ao Carballiño por culpa de ustedes. Bos días a todos. Faime gracias palabras de Pachi por unha cousa sobre todo. Votou a favor de todo o que é o concurso da auga, votou a favor de todo o que é o pliego condicións, todo estaba moi ben, hasta que non estaba na mesa de contratación. No momento que non estaba na mesa de contratación, xa todo estaba embarrado, unha merda, todo. Cambiou todo. Pois non é así, non pense que a xente non é... A xente o peor que aquí no povo xa conoce. A mí sí, a ti sí que te conocen, tío. Eu deixei-no falar, Por favor. É o peor que... Sabe todo o mundo de quen falamos? Po bon e po malo. Vamos decir só cousas malas de ustedes. Pero conocemos a forma de traballar. E ese é o problema. Que pasa? Temos unha mesa de contratación. Intentamos que fora a mellor que o posible. Pode creelo ou non, dame igual.
Luís Bove, por que se vai? Porque está cansado de que falen del, de que usted bote en verda sobre a xente, que ten un problema. Ahora é o millor. Fai 15 días era o peor de todos, é un corrupto, que había estado en non sei donde. E agora xa é o millor. É que non pode ser, Pachi. Depende do día, cambiamos o vento, como vai ou non. Pois non é así, home, non é así. Nós intentamos que vaya o millor posible. Pode creelo ou non. Tamén dame igual. O que diga a usted, entendo que non lle vai parecer ben, pero dame igual. En canto ao que dicía o bloque de a Directiva Nova da Unión Europea de Tratamento de Augas Residuais, pois é verdad que hai unha directiva nova que hai que intentar, sobre todo que influye máis a separación das pluviales e fecais. É unha directiva que moitas das obras que veñen para o ciclo da auga xa están metidas entran nesa directiva. O que non podemos facer cada cousa que sale parar o ciclo da auga, como o contrato da auga. Porque vemos que levamos xa un ano e pico, imagínate que sale isto, paramos, sale outra cousa, paramos. É unha cousa que eu, en serio, o que quero que salga o mellor posible e que salga canto antes. Poden creelo ou non, pero xa é un pouco cansino. Aquí no Concello de Carballiño damos todo está mal, todo está embarrado, pois hai que intentar que salgan as cousas ben e rápido. Polo menos é o que vamos a intentar desde aquí. Nos informes que presentan dúas persoas, que son secretarios de dous entidades locais bastante importantes, secretarios postos polo Estado, que teñen non creo que fagan, vamos facer un informe. Bueno, a incompatibilidade pon que non ten ningún problema en seguir na mesa, pero a xente cánsase de que falen del e que falen mal del, e por iso deixa. É un problema, un triste problema, xente como usted que o único que fai é entorpecer. É o que lle digo, por favor, intenta axudar algo Carballiño e non seguir nese mismo camino que non é bon. Moitas gracias. Bueno, pero está atendendo unha emerxencia telefónica, por eso agora non pode. Bueno, en relación a este tema, eu, dende logo, primeiro, dicir que sinto profundamente que non este Javier Bove, porque considero que é un técnico que xa o tratei cando era delegado de Medio Ambiente, sempre me pareceu un profesional como a copa dun pino, dos que máis sabe. Podo decir que no escrito que mandou renuncia por dous motivos fundamentales. O primeiro, porque se hai unha parte da corporación que non ten confianza nel, así o di e así o transmite, non quere estar. E, en segundo lugar, bueno, pois porque está cansado de todo o que se di. En relación á transposición da Directiva Europea do ano 27, teño que dicirlle que ainda non está transposta e teño que dicirlle que o ciclo integral, o proxecto de ciclo integral da auga do Carballiño contempla prácticamente todos eses parámetros que veñen nesa normativa, como o pon de manifesto o informe que fixo Tirse que se lle remitiu, que eu creo que é bastante claro en ese sentido. Entonces, bueno, están recollidas o 99% do que propón esa normativa e, por outro lado, irase adaptando en función de como vayamos, como vaya evolucionando a normativa europea, que en cuestións ambientais é basicamente a que marca a normativa deste país. En canto á legalidade do concurso, bueno, como ben dixeches, Pachi, hai 8 empresas con uns equipos xurídicos de primeira magnitude e entre elas pois van a velar polo propio cumplimento do que é o convenio. Iso é unha evidencia e é o que está a pasar en todos os concursos da auga. E polo demais, bueno, o resto son, eu creo que Luís Viejo é o que leva o tema de auga na Diputación. Creo que é un gran profesional, independentemente de que sexa químico ou ingeniero, e, bueno, eu, no pouco trato que tuve con el, pois me parece un profesional tamén como a copa dun pino. O tema é acertar e o tema é que salga o mellor concurso para o Carballiño. Sofía. Ben, bueno, pois pouco que decir, máis que nós vámonos a abster e o BNG resérvase as accións que considere oportunas, nada máis.
No, este xa era outro, era un paisano, non o tiña en silencio, perdona. Eu sí. Sí. Bueno, moitas gracias, Paco. Vamos a ver, o que estamos falando aquí é que por moitas voltas que lle queirades dar a tortilla, este señor dimite porque ten unha incompatibilidade. Bove non é un principiante. Bove non dimite porque se poña triste, porque volve a vos disgustado e a nós, porque non teños confianza en él, tampouco temos confianza en vos e vos non dimitides. Vos tamén temos desconfianza total, e vos seguides. E Bove é unha persona bregada en 1000 batallas, que, por certo, ti falas moi ben de Bove, pero o PSOE foi o que denunciou e o que estuvo a punto de inhabilitalo cando foi o caso das depuradoras. E ti estabas ali naquele PSOE, como Sí, estaba. pero non. Por tanto, Saliu ao suelto. Sí, perfecto. Digo, como saliches ti tamén. Saliu ao suelto porque prescribir, sí, señor. Pero, en todo caso, o máis importante é saber o que está pasando. Mira, Pepe, ti podes darlle as voltas que queiras. O que sabe todo o Carballiño de verdad é que ti eres o que liaches toda esta tropa da agua. Ti. É que Paco, para que te llora das conta del, vos tragou por todo eso. O digo porque, en algún momento, Paco reconoceu nos medios de comunicación. Bueno, a mí isto non me gusta moito, pero hai que facelo. Quen pillou un berrinche espectacular fuches ti porque quedaches ti fora da mesa. Había un consenso. Sí, hombre, sí. É que non te acordas. Pero é que tu veches un berrinche porque che dixo o alcalde, ti non entras na mesa. Ti. E había un acordo para que entráramos un da oposición. Hombre, eso estábamos todos ali, afanea a cabeza o que queiras, pero o que sí está claro é que a partir dese momento dixeches a ver como controlo eso. Curiosamente, todas as propostas que fixeches nos despachos, acórdanse, raíces cuadradas, raíces cubias, iban todas dirixidas hacia un sitio. Que afortunadamente ese sitio quedou como quedou, eu creo que, polo menos, vai a quedar en igualdad de condiciones. Quen rompe o acordo eres ti e quen está facendo un daño tremendo ao Carballiño eres ti, porque este recurso non o vamos a recurrir nós. Pero acórdate, o digo nesta mesa tamén, cabe unha posibilidade elevada de que calquera das empresas que perda isto, presenta un recurso e diches delle con esta decisión unha ferramenta de luxo para tumbar este concurso. Para tumbalo, ou polo menos retrotraelo, e que perdamos un ano máis, que o millor é o que lle interesa aos teus amigos. Tirar isto e tirar outros 4 anos aquí recurrindo e a ver como pasa. Bueno, xo veremos aí. En todo caso, Paco, co informe do BNG, nós entendemos que é unha máis a máis, que se pudera facer, nós o contemplaríamos lá. É certo que pon a engenhería que retrotraer todo o procedimento para poñer en marcha eso, pois eso sí que ralentizaría. Non digo que non se pudera facer, pero eu esperaría que estuvera trasposta a directiva e a partir de aí... Ainda non está trasposta. Bueno, pero digo que estuvera trasposta a directiva a partir de aí e tal. Bueno, en definitiva, chafallada, liada e, desde logo, auténtico desastre. Hai unha cousa que me seguides sin dicir ningún deles. Paco, cho pido, por favor, ou yo digo os que te teñen no goberno, que os do PP, pero por que non poñedes o arquitecto municipal? Por que non poñedes o arquitecto municipal? É o único de Carballiño, porque María Eugenia, lógicamente, sabrá o que queira de xurídicos, eu respeto moitísimo, pero que de agua é moi difícil. Quen representa a Carballiño en esa mesa? As obras que se van a facer. Quen vai a vigilar todo eso? Non sei que vos fixo o arquitecto municipal, pero en todo caso tendes que explicarlle a xente o que non é da túa corda o arquitecto municipal, non? O sea, non é dos vosos ou por aí. Bueno, en definitiva, nós o que vamos a facer é, aquí non se debate recurso de reposición, Paco, seguramente se che escapou, cando dixetes ao principio. No, o recurso de reposición non ven en este informe, ven un escrito de bloque, ven un escrito do PSOE. Ah, sí, a solicitude. Sí, sí. De acordo, entendemos que non é... Bien, bien. Entón, nos aceptamos os dous escritos, estamos manifestamente en contra do sistema que sigue de mesa de contratación. Digo porque a hora de votar é importante que se sepa que non estamos debatindo a proposta sobre o recurso de reposición. E nada máis. Vale. Seguimos... Vou a responder do arquitecto. Nos encantado que estuvera Sergio na mesa de contratación, non teríamos ningún problema. As obras
non se siguen na mesa de contratación, as obras síguense despois, certifícase despois, que logo non o que certifica leva hasta replanteo. E os proxectos tampouco, non? Leva todo. Os proxectos xa están metidos fai moito tempo, xa se viron por todo o mundo, están ben. Non sei encantado de que fora. Que pasa? Se metemos unha persona nova na mesa de contratación, o que pasaría sería que había que traer outra vez, empezar de novo, o sea, aprobar de novo a mesa de contratación. E volveríamos para atrás no tempo, como sempre. É o que non queremos. O que queremos é que vaya todo o máis rápido posible. Pode creelo ou non. É o máis limpio posible. E pode creelo ou non. Dame, bueno, usted vai creer que non, está claro. O dos amigos, eso será na súa época, que había moitos amigos e todo eso, seguramente. Conoce todo o mundo moi ben e sabe por onde cada pé coxea cada un. Moitas gracias. Intentamos que sea a forma máis limpia e máis rápida. Sigo pensando o mismo. Bueno, creo que a maior garantía que ten este concurso é precisamente as 8 empresas e os equipos de abogados que teñen. Van a recurrir, como están recurrindo en todos os sitios, e consideran que a adxudicación non lles gusta, vai a ter aquí un peso moi importante, o que Tirse, que vai asesorar a mesa, para eso a temos, e en función do resultado, desde logo, o que percibo é que vai a ser a mellor opción. Primeiro, por qué? Porque Tirse é unha empresa que traballa con todas as compañías prácticamente de España, con todas, co cal non ten ningún interés en tirar para un lado ou para outro. Vai ser un informe asético e técnico e, xa digo, ca posibilidade de recurrir á totalidade das empresas cos equipos que teñen de abogados que sabedes que son potentes. Estamos falando de élite a nivel español e incluso creo que hai algunha francesa ou por aí. Entonces, bueno, eu espero que salga o mellor posible porque é o que máis interesa ao Carballiño e pouco máis que dicir. Votos abstención? Abstención. Como vamos a votar? Porque votamos todos xunto, que é un pouco... Todo xunto. É que é a proposta. A proposta? De que son cousas tan diferentes que é moi difícil... A proposta é... Informe e proposta. Primeiro, desestimar a solicitude presentada polo Grupo Político Municipal Mixto BNG no que pide a paralización ao proceso de licitación do contrato do ciclo integral da auga do Carballiño e que se redacte un novo prego de condicións a corda directiva EU 2024/3019. Bueno, entonces, segundo. Podemos votar eso, por separado. É que votar eso non ten nada que ver co segundo punto. Segundo, desestimar a solicitude presentada polo Grupo Político Municipal Esco na que expón unha situación de conflito de intereses. Claro, e terceiro, modificar a composición da mesa de contratación do contrato de concesión do Servicio Integral de Auga. Claro, que son tres cousas completamente distintas. Non hai ningún problema. Votamos o primeiro, desestimar a solicitude do BNG. Nos, abstención. Abstención. Votamos o segundo, desestimar a solicitude presentada polo Grupo Municipal Esco. Nos a favor, lógicamente. Vos a favor? A ver, pero espera, a proposta é desestimar. No, é desestimar. Claro, se estades a favor, millor. Claro. Primer punto, desestimar. Sí. Nos abstención? Abstención de Espazo Común. Abstención. A favor o BNG. E nos... No, a favor de desestimar non. Claro. En contra o BNG. Claro. No, BNG abstención. No. Como vai a ter abstención o BNG? É a súa proposta. Pero onde estades? No un ou Non, dous? Non, di a favor, claro. A favor. El a favor. A ver. Contra. En contra. Sofía, en contra. En contra. Bien. A segunda. Está. Desestimar a solicitude presentada polo Grupo Político Municipal Esco na que expón unha situación de conflito. Abstención. Non se encontra. E a terceira, modificar a composición da mesa de contratación do contrato de concesión do ciclo integral da auga. Nos a favor? Abstención. Vos en contra? Vos estás a favor? A favor de modificar a composición da mesa. Home, nos estamos a favor tamén. Xa. Nos estamos a favor, claro. Tomaste nota. Sí. Ben, pasa. Sí. Perdón? Sí. Sí, claro. Ben, o seguinte punto
É un expediente para autorizar a compatibilidade parcial dun traballador do conservatorio. Ten a palabra Lorena. Hola, vale. Bos días a todos. Ben, este é un expediente para a solicitud de recoñecemento de compatibilidade de profesor de guitarra do Conservatorio do Carballiño. Aquí con nos é persoal laboral fixo, a xornada parcial, ten 14 horas a semana e pide a compatibilidade para dar clase para exercer a súa actividade profesional noutro conservatorio da Comunidade Autónoma. A Secretaría emite un informe favorable e se lle recoñecen 10 horas lectivas a semana, que é o que marca a lei. Non temos ningún inconveniente en darlo. Sofía. Ben, bueno, pouco que decir, os informes son favorables, simplemente que el pedía 12 se lle conceden 10, pouco máis, nada máis. Gracias. Fran. Está encendido, non? Sí, bueno, pois nada, moi bo día. Brevemente, anunciar o noso voto favorable, polo demais o expediente consta cos informes favorables que din que se cumplen os requisitos e pouco máis que engadir, nada máis. Bueno, a favor, ou? Non Sí. ten máis que debatir, non? A favor. Unanimidade. Pasamos ao punto seguinte. Proposta de modificación da ordenanza número 16 reguladora da taxa de prestación do Servicio Municipal de Ensinanza no Conservatorio e a Escola Municipal de Música. Ten a palabra Lorena. Vale, ben, traemos a aprobación, a este pleno a aprobación das tasas do Conservatorio para o vindeiro curso, o curso 25-26. Ben, estas tasas tiveron que ser modificadas ante a denuncia por parte da directiva da AMPA, do director da AMPA, ante a Valedora do Pobo. Ante esta denuncia, vémonos na obligación de modificar a ordenanza actual. A dita denuncia tivo lugar no mes de setembro, onde denunciaban ante a Valedora que estas tasas eran discriminatorias en canto aos empadroados. Os non empadroados, perdón. Os empadroados tiñan a bonificación do 50%. Ben, a Valedora do Pobo remite un escrito ao Concello onde nos pide que iniciemos o proceso da modificación da ordenanza fiscal número 16 e elimine toda a bonificación fiscal baseada no empadronamento. Ben, inda que sei que se fai noutros conservatorios da provincia, soamente o feito de denuncialo ante a Valedora do Pobo vémonos na obriga de modificalas. Eran unhas tasas que para a xente que está empadronada tiñan uns beneficios importantes, eran moi asequibles. De 188 alumnos que ten o conservatorio, non empadroados había 10. Destes 10, 4 eran rentas baixas, polo tanto, iban pagar igual dunha maneira ou doutra. Polo tanto, vamos a modificar as tasas por 6 persoas que non están empadronadas no Concello do Carballiño. Pero, ante esta denuncia do director da AMPA, non nos queda máis remedio que modificalas. Ben, para modificar as tasas, o que fixemos foi pedir un estudio técnico económico do Conservatorio, que nunca se había feito no Concello. A tesoureira fixou coa maior brevidade posible porque incorporouse tarde, tivemos que esperar ao mes de xaneiro para ter todas as contas do ano 24, e o resultado do estudio técnico económico resultou que o custo total do Conservatorio son 333.419,78 euros. Ben, a isto restámoslle o Fondo de Cooperación Local, que ven da Xunta de Galicia todos os anos, que é de 27.886 euros. Polo tanto, o custo real do Conservatorio é de 305.533,74. O resultado é demoledor. Ben, entre o número de prazas, que son 188, sae que cada praza do Conservatorio son 1.625,18 euros, é dicir, cada alumno matriculado no Conservatorio costalle o Concello, é unha maneira fea de dicilo, pero 1.625,18 euros. Ben, co resultado desta plaza, tivemos que ver que tasas poñíamos, porque, aínda que para facelo ben, polo menos un tramo de xente tiña que pagar o custo real da praza. Como isto é inasumible para moitísimas familias, por non decir case todas, fixemos as tasas como estaban antes, conforme o IPREN. Entonces volvemos ás tasas do ano 23-24, cos mesmos tramos de IPREN. Vale, os prezos que poñemos agora nestas tasas novas son os mesmos que tiñamos na ordenanza 23-24. É verdade que hai un lixeiro incremento coas tasas actuais, pero as tasas actuais son inasumibles por parte do Concello.
Volvemos ao IPREN para, unhas tasas progresivas. A xente que ten a sorte ou as familias que teñen sorte de ter máis ingresos ao ano, esas familias teñen que pagar máis polas matrículas. Así intentamos favorecer a todo o mundo para a xente que teñe menos recursos económicos, pois tamén teñan dereito a acceder á ensinanza musical do noso concello, nada máis. Sofía. Grazas, alcalde. Ben, eu o primeiro que vou a propoñerlle é que retire esta ordenanza e voulle explicar os motivos da petición. O primeiro motivo é porque esta ordenanza está feita de forma unilateral e non está consensuada ca comunidade educativa. E non é porque yo pida eu, senón porque foron vostedes os que en xullo do 24 saliron á prensa e comunicaron o seguinte: a AMPA do Conservatorio e o Goberno Local do Carballiño acordan traballar conxuntamente para modificar a ordenanza fiscal, co cual estou de acordo, evidentemente, que ten que ser un traballo consensuado. Nos últimos días, ambos grupos mantiveron numerosas reunións para ver as posibles medidas a tomar debido ás consecuencias derivadas da aprobación da ordenanza fiscal que regula as matrículas do Conservatorio. Dende xullo de 2024 non volveron a ter noticias do tema da modificación da ordenanza ata o día de hoxe. Eso por unha banda. Por outra banda, pídolle que retiren a ordenanza pola situación de discriminación con respecto ao alumnado dos conservatorios que dependen da Xunta de Galicia e dos que dependen dos concellos. Vamos a ver. Sabedes que algo que nos levamos loitando moito tempo dende a FEGAN e o Partido Socialista tamén para que a Xunta asuma as súas competencias. Non se poden delegar as competencias en unha partida orzamentaria que é o que está facendo a Xunta de Galiza, porque os 27.000 euros son ridículos. Entón, isto é unha competencia da Xunta de Galicia e teno que asumir. E por favor, lle pediría que non sigan difundindo que se o asume a Xunta se vai a pechar o conservatorio, porque igual que se din que dentro de pouco van nos pechar o centro de saúde por proximidade de Ourense. Entón, voulle a dar dous datos. Punto número 1. Para a veciñanza do Carballiño. Un alumno que viva en calquera das 7 cidades galegas en grau elemental paga de matrícula 137 euros. No Concello do Carballiño, ca nova modificación que fixeron, porque, claro, vou facer un inciso. Vostedes din que volveron o IMPREN, volveron a tasa anterior e que isto é moi beneficioso. Mirade, o IMPREN é un indicador de ingresos. Evidentemente non reflexa a capacidade económica dunha familia, porque unha mesma familia cos mesmos ingresos, dependendo dos gastos que teña, ten unha capacidade ou outra, non? Neso estaremos todos de acordo. Entón, un alumno en grau elemental paga 137 euros e no Concello do Carballiño unha familia media cun salario mínimo interprofesional vai a pagar probablemente 600 euros. 600 euros, ou, senón, 517. Ben, en grau profesional pagaría 232 euros e no Concello do Carballiño, perdón, antes equivoqueime, en grau elemental 470 euros e no Concello do Carballiño 600 euros. A min díganme se vostedes pensan que isto teno que asumir as familias do Concello do Carballiño por a irresponsabilidade da Xunta de Galiza. Eu penso que non. Entón, isto é un tema que hai que traballar, que hai que consensuar. Pero, como decía antes, co tema do IPREN, é algo contradictorio que na matrícula apliquen eso, pero, sin embargo, nos dereitos para as probas de grau elemental e de grau profesional, vostedes aplican a mesma tarifa. A mesma tarifa a todos, independientemente de como din vostedes da renta, non? Pagan 60 euros no Concello do Carballiño, pero a Xunta de Galiza di que en grau elemental as probas de acceso son gratuitas, 0 euros, nada máis. Vostedes eso non o tiveron en conta. E despois, en grau profesional, no Concello do Carballiño pagan 95 euros e os da Xunta de Galiza 34. Entón, señores, oiga,
están gobernando. Vostedes, un dos puntos do acordo, ese acordo que ninguén vimos, pero un dos puntos dese acordo era a facilidade que iban a ter para traer cartos para o Concello do Carballiño, para traer melloras e para mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas de Carballiño. Pois díganme vostedes se isto é mellorar a vida dos veciños, porque, bueno, oiga, se a Xunta non é capaz de asumir os 23 conservatorios municipais do noso país, oiga, fóronse reunir non sei cantas veces co conselleiro, non sei de que falaron, pero porque non trouxeron a partida orzamentaria correspondente para o Concello do Carballiño. Eu penso que deberían traela. E por último, que remata o tempo, pediríalle que retirara a ordenanza porque a AMPA lle mandou un comunicado 24 de febreiro, o cal non tuveron resposta e terei que ler no segundo turno porque agora rematei o tempo. Nada máis e moitas grazas. Gracias, Sofía. Ben, voy a de novo. Bueno, en primeiro lugar, sin que sirva de precedente, vou agradecer á concelleira do PP, bueno, que non me parece do PP, porque o discurso da fiscalidade progresiva igual era mellor que se cambiaran o sitio, o alcalde está máis no PP, vostede parece máis de esquerdas, en fin, isto é un pequeno caos, pero de verdade que lle agradezo que se explicara, de verdade que lle agradezco, podo estar de acordo ou non co que di, pero aquí estamos xa moi acostumbrados ás intervencións Antonio Ozores. Lembranse aquel cómico que decía un montón de cousas intelixibles e acababa, no, hija, no. Pois iso é máis ou menos o que estamos vivindo, non se explica nada, non se conta a verdade en nada, solo se enreda, aquí hai que vir con documentos e con datos, e despois discutímonos, efectivamente, é o que imos facer. Así que gracias por eso, Lorena. Ben, estamos aquí para modificar unha ordenanza porque, efectivamente, a Valedora do Pobo di que aplicar un criterio favorecedor para as familias empadroadas no Carballiño, pois que non se axusta a legalidade. En primeiro lugar, hai outros mecanismos para facelo. En primeiro lugar, poderíamos valorar, en vez de facelo directamente como unha bonificación na ordenanza, mediante becas, verdade que sí? O Concello do Carballiño podería establecer unha liña de becas. Cal é o problema, Lorena, que vexo aquí, por moi boa vontade que poida haber? Que, como sempre, como pasa en todo neste Concello desde fai moitos anos, non hai un plan. Non sabemos a onde queremos levar o conservatorio. Imos resolvendo os problemas según se presentan, a tumbos. De feito, e vostede creo que non estaba, Lorena, cando foi esta votación, pero hoxe estamos corrixindo unha ordenanza a que votou a favor o Bloque, Espazo Común e o Partido Popular. O sea, os seus 4 compañeiros, porque vostede ainda non estaba, votaron a favor, e agora hai que corrixila, pero que pasou 1 ano e 3 meses. 1 ano e 3 meses para corrixir unha cousa que, bueno, que según decía o Goberno, porque temos un informe que nos fixo chegar o voceiro do Goberno xa fai moitos meses, 7 ou 8 meses, donde se decía que isto que había que arreglalo, que estaba irregular e que estaba prexudicando moitísimo o conservatorio. Por lo tanto, votouse en falla, ao millor, precisamente, máis axilidade. Votase moito en falla para facer ese plan a 10 anos de onde queremos levar o conservatorio, máis diálogo coa oposición, porque sempre podemos aportar cousas, máis diálogo ca comunidade educativa, cos profesores, coa propia AMPA, que teñen a súa maneira de ver as cousas e non teñen por que coincidir, obviamente, pero está claro que tamén, ao final, teñen moito que decir que son os pais dos alumnos, que, en teoría, máis alá dos intereses políticos é para quen traballamos, non? O que interesa é que o conservatorio funcione, que os rapaces e rapazas que van ali que saian ca mellor preparación posible. Eu entendo que ten que ser o interese de todos. E, polo tanto, resolvendo as cuestións unilateralmente, pois chegamos a puntos en saída. Así que, bueno, eso complicou moito. O estudo económico é para ver. Eu creo que o estudo económico, entendo que a tesoureira o fixo o mellor posible, non a coñezo ainda profesionalmente porque non tuve unha ocasión, pero está claro que hai cousas que habría que matizar. Fálase das horas totales lectivas, pero atendendo ás horas totales que se calculan, é como se todos os nenos puderan ir todos os días ao conservatorio, cando non é así. Non son todas as horas que se ofrecen, polo tanto, eso dispara o custo, porque se fai un cálculo erróneo sobre as horas reales de actividade que ten o conservatorio. Entonces, a partir de aí, ese estudo xa todos os demais fórmulas se caen. E hai máis cousas que se podrían falar, pero non vou eu poñerme aquí a falar do estudo porque entendo que hai un período de alegacións, intentaremos facer esas preguntas en alegacións e se pode mellorar esta ordenanza. Voulle dar un exemplo de por que habría que facer un plan. Corríxame se me equivoco. Hai unha partida no orzamento de 55.000 euros, creo que é, para actividades de reforzo do conservatorio. Actividades de reforzo é un eufemismo para decir contratamos a unha empresa para que preste o servizo de profesorado que non podemos facer a través de bolsas. Ou non somos capaces, ou non o conseguimos, o problema que sexa, vale. Agora, sí que, a ver se os datos que teño son correctos. Están contratados a través desta partida de 55.000 euros para privatizar, dar clase no conservatorio, 7 horas a semana de flauta, 12 de violín e 18 de canto. Isto suman un total de 37 horas, unha xornada.
unha xornada dunha persoa. Por 10 meses estamos falando que esta xornada, o sea, aunque sea repartido entre 3 profesores, nos costa 5.500 euros ao mes. Se nadie ve o problema que hai de xestión, claro, despois disparan os custos, despois é que a matrícula é que se facemos... Claro, é que o primeiro que hai que facer é un plan a longo prazo. O primeiro que hai que decir, como en tantas outras cousas, é onde queremos que este o Carballiño de 3 anos? Queremos que o conservatorio este pechado, que a veces dá esa sensación. Queremos que se minimice. Pois hai que saber o que queremos. E se a idea é pechalo, pois decilo, é pechalo e xa está. Teñen esa potestade, teñen ese dereito, pero con este tipo de xestión é moi difícil que despois as cousas cadren. Miren, cando falo dun plan a 10 anos, por exemplo, estamos falando, eu tampouco comparto que os veciños do Carballiño cos seus impostos teñan que financiar os estudos de música dos nenos de outros concellos, non o comparto, pero se o día lei temos que respetar. Ahora, insisto, hai mecanismos, hai becas, podese chegar a acordos con outros concellos da comarca para que o conservatorio sexa comarcal e fagan unha aportación por cada neno que veña deses concellos, eso podese intentar. Podese buscar maior financiación noutras administracións. O sea, realmente, insisto, con isto remato, o que se bota en falta é deixar de resolver todos os problemas a golpe de ocurrencias, facer un plan a medio e longo prazo para saber a onde queremos ir. E despois tenemos que deixar de enmendarnos a nos mesmos, de facer correccións de erros e de estar todos contra todos sin resolver nada. Moitas gracias, nada máis. Ben, a ver... Ai, perdón. Sí. No, Lorena hizo la introducción porque... Sí, claro, pero falta des vos. Falta des vos, que non interviu. Toca ya ela, No, e de vos non intervistes. Non hai problema, falamos nós. No, tocar toca. Home, toca yo PSOE, ahora... No, quero dicir, Lorena fixe unha introducción. Ela presentou Exacto. un punto. Sí. Empezou Sofía. O sea... pero non era... Facemos así, Vale, moi ben. Non hai problema, pero bueno, psicolóxico sería... Bueno, si lle queredes ceder o turno, pero, digo, íbamos... Voulle dar para atrás o tempo. Bueno, nada, bo día a todos e a todas. Nada, dicir que para nós, dende logo, pois, era importante pois, que chegara este momento. Primeiro, que xa temos un estudio económico dos costes, que por eso son os costes, por eso se contemplan as horas, todas as horas que prestan os profesores, e por eso se recollen esos 333.000 euros que dan fe da importancia que ten en canto ao esforzo económico que fai o Concello neste conservatorio, pero tamén a aposta importante que é para esta casa este centro. Está claro que se podría sempre mellorar moitísimas cousas, pero dende logo pois a limitación económica está aí. E cando se fala, por exemplo, de Sofía propoñía, non, que votáramos abaixo esta ordenanza, que non aprobáramos, está claro que se ten que aprobar esta ordenanza porque non se pode continuar que anterior, porque anterior, obviamente, pois era ilegal, tal como dixo o Partido Socialista, e tal como dixeron tamén os informes tanto de Tesorería como de Secretaría que estaban nas súas mans cando vostede propuxo a anterior modificación. Dicir tamén que para nós era importante tamén pois volver a un sistema máis xusto, como era pois que se teñan en conta pois os ingresos para poder establecer as diferencias entre os costes de matrícula entre o alumnado. Nós que entendemos que isto nunca debeu mudar, tamén entendemos que se non se levara a este terreo e se simplemente se eliminara con respecto a un coste lineal da matrícula, pois estaríamos falando tamén dunha injustiza, porque estaríamos falando que lle subirían o coste unha vez que retiramos a proposta de desconto por empadroado, estaríamos subindo as rentas máis baixas o coste do conservatorio, estaríamos baixando a rentas máis altas o coste do conservatorio. Facer símiles con respecto aos costes que hai nos conservatorios autonómicos, está claro, eso xa sabemos todos, que é unha injustiza, pero é unha injustiza dentro do punto de vista de financiación, porque aquí o esforzo cubreo o Concello. No outro caso, pois, é a Administración Autonómica a través da recaudación que ten, que é importante, onde nós non damos competido. De todas formas, para tamén establecer, falando
dun sistema de becas como se propoñía por parte do Espazo Común, hai que dicir que cando unha matrícula, pois cando un rapaz lle vai costar anualmente 400 euros un conservatorio, cando a plaza se estima en 1.600, aí xa está habendo unha bonificación de 1.200 euros, que ao final ven sendo tamén como unha beca, ainda que se poden afinar de outra maneira, pero ao final hai un traballo tamén importante e hai un esforzo económico importante. En canto ao tema da financiación, o Partido Socialista, por exemplo, pois tamén dixo, tamén o Partido Popular, e todos por unanimidade pois reclamamos á Administración Autonómica e ao resto de administracións que fan un esforzo importante para equiparar en igualdade de condicións a xente que non vivimos nas capitales de provincias de Galicia e que todos teñamos o mesmo acceso a este servicio que é importantísimo, pero neste caso o Partido Socialista tamén foi quen de chegar a un acordo na Diputación de Ourense onde se logrou unha primeira axuda para os conservatorios da provincia e que hai o compromiso, e así se recolle nas bases de subvencións, para o mandato 23-27 para que se vayan aumentando. En todo caso, a todas luces vemos de que o coste é moi elevado e o esforzo importante. Neste caso tamén quero felicitar a área de educación, tamén a tesoreira polo traballo feito. Está claro que hai moitísimas cousas sempre que se poden mellorar, pero penso que isto é un paso importante en canto a que, volvemos dende logo, pois a legalidade, en canto a que se fixo tamén un estudo dos costes e sabemos realmente pois onde nos movemos, que en canto a que incluso vostedes podan facer as propias propostas neste tempo de emenda, pois tamén van a ter unha base para poder traballar. E nós, dende logo, pois tamén a hora de reclamar financiación que nunca deixamos de facelo. Bueno, nesta primeira intervención nada máis, esperamos pois a segunda. Lorena. Vale, a ver, primeiro, Sofía, eu nunca dixen que se o Conservatorio Municipal ou asuma a Xunta de Galicia que vai pechar o Conservatorio. Eu non sei de onde sacaches iso. Eu o que dixen é que nós sí que estaríamos a favor de que a Xunta asumira o Conservatorio, os 23 da toda a comunidade autónoma, pero, bueno, non é unha decisión nosa. Se a Xunta asume o Conservatorio, nós estaríamos encantados, pero, sobre todo, polos rapaces, porque sí que terían, pois, seguramente, máis oportunidades, máis horas, máis instrumentos e máis todo. Isto é un conservatorio municipal. O Concello do Carballiño ten 14.000 habitantes e eu creo que está facendo un esforzo moi importante. A vista está o estudo económico do conservatorio. Vale, en canto a AMPA do conservatorio, sí que tivemos algunha reunión máis, pero é complicado reunirse co director da AMPA do conservatorio. Eu, por máis que o intento, non nos entendemos. El ten unha maneira de traballar que eu non comparto, entón, bueno, pois eu reunireme con el cando así me o xixa a lei ou, bueno, non sei, para min é moi complicado. Non nos entendemos. Vale, en canto, Adolfo, en canto aos 55.000 euros que dis que temos nos orzamentos para actividades de reforzo do conservatorio, é verdade que aí, bueno, temos a profesora de flauta, de violín ou de canto, pero, por exemplo, ahora imos ter unha baixa en percusión, imos ter unha baixa en flauta traveseira, e claro, non temos bolsas de contratación, polo cal temos que seguir tirando de empresa privada ata que as teñamos feitas. Entón, bueno, pois hai un remanente que temos por se acaso. Vale, eu o que pido é, entre todos, remar a favor. Nos apostamos polo conservatorio, a vista está da obra importante que imos a facer do radón no edificio municipal, darlle valor ao que temos, porque tive unha reunión co inspector do conservatorio e díxome que tiñamos o mellor conservatorio da provincia. Co inspector do conservatorio, o mellor conservatorio da provincia, en canto a instalacións, en canto a profesorado, en canto a instrumentos, en canto a moitas cousas. Vale, falas de que unha matrícula en grau elemental que costa noutros conservatorios pois 388 euros. Pois ben, aquí hai xente que vai pagar eso, e menos tamén. Non, non dixen eso. Sí. 232. Perdón? 232. Bueno, pois aquí hai xente que vai pagar 229 euros, por exemplo. Entón, xa temos xente que vai pagar menos que noutros conservatorios da provincia. Bueno, nada máis. Eu só pido, por favor, que rememos a favor do conservatorio, porque creo que lle estamos facendo un flaco favor
sempre poñendo trabas, sempre criticando, todo facemos mal. Creo que os nenos do Carballiño non o merecen. Dentro do Concello estamos facendo un esforzo importante, apostamos polo conservatorio, non o imos pechar, recordar que temos escola de música, temos conservatorio en grau elemental e temos conservatorio en grau profesional, que noutros concellos non teñen. Grazas. A ver, hai que ser rigurosos, Vamos a ver. A matrícula en grau profesional do Conservatorio da Xunta costa 232 euros, independientemente dos ingresos que teña unha familia, vale? A Xunta de Galiza, non estou falando de Andalucía. Ben, o Concello do Carballiño, na matrícula ordinaria en grau profesional, o que menos vai pagar, salvo que este en risco de exclusión social, evidentemente que paga 0 euros, 287 euros. E saben vostedes quenes son, señores e señoras? Os que teñen ata o 50% do IPREN. O IPREN son 600 euros. Vamos a ver, non engañemos a veciñanza. Moi ben, hai o que vai pagar hasta empeza en 287. Vale, remata en 815, Que o mesmo neno, se vive en Ourense, independientemente da renta dos pais, paga 232 euros de matrícula, e no Carballiño 815. Entonces, vamos a ser rigurosos cos datos. Isto está publicado no DOGA, e entonces, por favor, non se amparen en mentiras, que aquí estamos para isto. E non vou perder máis tempo en dar datos, porque xa están publicados. Ben, mirade, eu penso que aquí, todos os que estamos aquí, compartimos que o Concello do Carballiño está facendo un esforzo titánico no Conservatorio de Música, por suposto. Pero vamos a ver, o que temos que compartir todos é que isto hai que melloralo, e isto hai que arranxalo, e por eso temos que traballar. E os que máis teñen que traballar son os que gobernan. Mire, señor Fernández, por Dios, a min de verdad é que me gusta o señor Fernández da Diputación de Ourense. Non me gusta o señor Fernández do Concello do Carballiño, porque dixo vostede no pleno da Diputación que comparto ao 100%, que o problema da provincia de Ourense era o Partido Popular e a súa xestión. E neso estamos de acordo. E agora no Concello do Carballiño, como dixo antes Adolfo, pasaron pa ali, os outros pasan pa aquí. Isto é de esquizofrenia, Vamos a ver, di vostede que é injusto, que comparte comigo que é injusto. Oiga, quen goberna? Vostedes terán que traballar e esforzarse, que para eso cobran, que ademais a vostedes sí que lle vai no sueldo. Entonces, eu o de vir aquí e queixarnos todos, e dicir, ai, que problema temos, pero non arreglamos nada, porque vamos a falar de máis problemáticas ao longo do pleno, pois me parece de verdad que non vai por ese camiño. Entón, vamos a ver, temos un problema, temos que arranxalo. Eu non dixen que había que tirar a ordenanza e botarnos a dormir. Eu dixen que se retirara esta proposta para consensuala ca comunidade educativa e mellorala, que penso que neso estamos todos de acordo. Que a comunidade educativa non lle pedín a concelleira que se reunira única e exclusivamente co presidente da AMPA, porque si como ela di que non se entenden, pois, oiga, terémonos que entender entre todos, porque por riba de todo están os nenos e nenas do Carballiño, e en eso estamos todos de acordo. Entonces teremos que entre todos traballar e, por suposto que estou de acordo con vostede, que temos que remar todos na mesma dirección e que a Xunta de Galiza ten que non asume a competencia ao 100%, pois terá que asumila cunha partida orzamentaria, teremos que mellorar a calidade educativa do centro, teremos que medrar. E, por suposto, que son a primeira en estar orgullosa do conservatorio, do esforzo titánico que fan os rapaces, do esforzo que fan os profesores. Por suposto que hai que, remato xa, señor alcalde, por suposto que hai que mellorar a infraestructura e eliminar o garradón. Como non vamos a estar todos de acordo neso? Que por suposto que estamos de acordo, pero, oiga, vostedes gobernan, e son os que teñen que tomar as solucións. Os demais propoñemos.
Entón, bueno, eu sigo mantendo eso, que retiremos esta proposta, que se consensúe, que se busque financiación para poder, que sexa moito máis económica e despois, dentro das bonificacións, había que melloralas porque, xa non se fala nada das becas, non se fala nada da discapacidade, eu penso que hai certos puntos que hai que mellorar, por eso propoño eso, retirala, consensuala e que sexa o mellor para todos e todas, porque a subida das tarifas da Escola de Música é considerable e estamos falando que é media hora de clase, que esa media hora ao final son o mellor en moitas ocasións 15 ou 20 minutos. Entón, eu penso que deberíamos traballar un pouco máis para mellorar a calidade educativa do conservatorio. Nada máis, grazas. Ben, gracias. Creo que sería moi importante, pola saúde deste Concello, que deixaran o discurso vitimista. É dicir, eu vou dar as gracias por darnos tanto valor, pero miren, se vostedes fixeran ben a mesa de contratación da auga, o señor Bove non tiña que dimitir. Entonces nós podíamos decir misa. Se esta ordenanza estuvera ben feita dentro do principio, pois nós non tiñamos nada que decir, pero evidentemente temos moitas dúbidas e ímolas expresar. Eso é ir contra o conservatorio. Dixo a concelleira do PP, é que deberíamos remar todos na mesma dirección, pero en que dirección remamos con vostedes? Cando votaron a favor fai un ano da ordenanza que hoxe estamos correxindo ou agora que din o contrario? É dicir, o primeiro que teñen que ter vostedes para pedirnos que rememos nesa dirección é unha dirección. Despois, para que rememos todos na mesma dirección, fai falta diálogo. Alguén nos puxo esta proposta de ordenanza en riba da mesa con certo tempo para facer aportacións? Non, por suposto. Chegamos aquí e temos que discutila no pleno, porque non se conta ca oposición para nada, pero despois somos malísimos, Vostedes están 11 no goberno, cobrando case todos, xa non se sabe de que partido é cada un, e resulta que os malos somos os 6 pringados que estamos deste lado. Eso non lle pode creer ninguén, home. Non lle pode creer ninguén. Se non dan feito que funcionen as cousas, será un problema de vostedes. Se nos denunciamos algo que se echa falso, dígano. Pero ata agora, os feitos van nos dando razón. Polo tanto, falando do conservatorio, por que se comezou a aplicar unha ordenanza ilegal? Polo mesmo. Porque viñamos aquí, sí, porque chegamos aquí o 20 e pico de decembro de 2023 e hubo que aprobarla e daquela non se esperaban que o PP votara a favor daquelo, vostedes ainda non tiñan o acordo que lles daba a maioría absoluta e topáronse cun pleno, o que non están afeitos, que votou o contrario que vostedes querían. Entonces hubo que aplicala. Desde o minuto 1, por certo, que dixo o interventor que era ilegal, non? Pois suspéndese inmediatamente o acordo plenario a falla dunhos estudos. Pero non, hubo que aplicala. Despois, durante un ano, os problemas comémolos todos, pero o problema é que aquí non se traballa con antelación, que hai problemas para entenderse co presidente da AMPA, pero o presidente da AMPA estará elexido democráticamente para representar a un colectivo. Valle no soldo, concelleira. Se non se pode entender, terá que reunirse con ele, escoitalo, e despois fará vostede o que considere. Pero, decir, eu vou me reunir con ele cando me exixa a lei, a min, eu entendo que é unha falla de respeto non ao presidente, senón a xente a que representa. E vostede, insisto, pois, estar gobernando non sempre é grato, a veces hai que escoitalas, igual que estar na oposición, e hai que escoitar cousas, pero estamos para servir aos veciños, non para reunirnos con quen nos cae ben e olvidarnos de quen nos cae mal. Miren, volvo yo dicir, ter un conservatorio como que ten o Concello de Carballiño é un luxo. O que temos que decidir é se queremos tirar para adiante con el ou non. Vale? Se queremos buscar axuda fora ou sencillamente nos vamos limitar a queixarnos de o malos que son os do espazo común, dos malos que son os da AMPA, dos malos que son os que non nos dan cartos. E, bueno, xa para acabar, Diego, vostede teme que aclarar cando fala, porque efectivamente pásame como a Sofía. Eu xa non sei se fala en nome do PSOE, do PP, e que no PSOE da Diputación din que son malísimos, pero aquí son fantásticos. E cos técnicos da Diputación son dunha honorabilidade tremenda, pero cando están ali non se fía deles. É que non, esta bipolaridade non leva a ningún sitio. Fai falta un pouquiño de respeto á cidadanía. Non lle podemos decir unha cousa aquí a contraria a 10 kilómetros. Eso é faltarlle o respeto á xente, de verdade. E aquí, pois, mal que lles pese, estamos os 17 para representar a xente do Carballiño e a cidadanía do Carballiño. E non temos por que estar de acordo en todo como fan, ni moito menos. Pero, insisto, se fixeran as cousas ben, a nós non nos era tan doado facer oposición. Nada máis, moitas gracias. Vale, a ver, ai, perdón. Bueno, a ver, rapidamente. E rematamos. Punto 1. Intervenir e rematamos. Cando se fala de recoñecer a profesionalidade dos técnicos aquí e ali, non recoñecémolo aquí e ali. De feito, os técnicos que compoñían, que mandou a Diputación para compoñer esta mesa, o BNG sempre fala da gran profesionalidade
desos De técnicos. quen? O BNG da Diputación. O daqui xa sabemos que vai por outro camiño e que non ten nada que ver, que de feito xa dixo que dixo deses profesionales. En canto a ESCO que fala de que nós tínhamos que ter un acordo plenario, por certo, dunha modificación dunha ordenanza que les votaron e que nós tiñamos que haberla suspendido en pleno. Non tiñamos maioría. Nós propuxemos a suspensión, o mismo que dixo. Eu falei con vostede. Eu falei con vostede. 7 meses despois, Diego. Personalmente falei con vostede. 7 meses despois. Home, é lo que quere, que aprobemos e que chame... Que mandoume este informe, Diego. Pero non, mano, estou falando eu. A ver, Adolfo, sempre estamos igual. Se non queres que fale, porque non te interesa, joder, pois cántanos unha canción, é claro. Eu falei con vostede 7 meses despois, non é o mismo. Vale. Joder, pero se non... Cando non te interesa, interrumpes. Sí. Cando non se conta a verdade, Diego, non é o mismo. En serio. Non é o mismo. Interésame a verdade. Tú conta a verdade, verás como non te interrumpo ninguna vez. A ver, remataches. Bueno, vamos a ver. Está aí o correo electrónico para saber en que data se mandou. Vamos a ver. Se alguén pretende que unha vez que se aproba unha ordenanza, o día seguinte chame para cambiala, obviamente non é o normal. Eso non é o normal, porque nós xa avisamos no pleno do que iba a pasar e pasou. E hoxe estamos no punto no que estamos. Por parte... E yo ali tamén. Efectivamente, por parte deles se propón unha proposta de modificación para adaptar a lei e porque consideramos o grupo de goberno que é máis xusta. Agora, que plantexa Sofía? Sofía plantexa que se equipare cos precios da Xunta. A financiación que é a mesma. Voulle dicir, porque vostede non fa nada. Mire, eu tuve moitísimas reunións incluso con concelleiros e concelleiras do BNG de Cultura, que vostede pode ir allí a de Coconte e dicirlle vostedes non fagan nada, vostedes o que teñen que ir á Xunta, que a Xunta lle vai dar. Nada. Nós, incluso chegamos, fíxese ben, que nós estábamos de acordo, como dixo agora Lorena, de que a Xunta collera a competencia que fora titular dos centros de música, pero eso non vai a pasar, eso é unha realidade, e eso sabémoslo todos, que é o interesante traballar na financiación, e incluso nós fixemos unha proposta onde estábamos os concellos dispostos a un tercio concello, un tercio diputacións e un tercio Xunta de Galicia. Xa non fomos capaces de articular a unidade entre concellos e diputacións, co cal a Xunta aí xa se lavou as maus. Pero, obviamente, fai falta equiparar e que todos xoguemos en igualdade de condicións, como dicía, a xente que vive na capital de Ourense como o resto da xente que vive en Valdeorras ou no Carballiño. E iso é o traballo que facemos. Gustaríame tamén falar, porque me interrumpiron, xa se acaba o tempo, tamén me gustaría falar de que se fala da liña de que se contratan profesores pola liña privada, e que hai dúas cousas. Unha, moitas veces non hai profesores tampouco, e é un modelo que se vai a repetir no tempo porque senón se vai a interrumpir o servicio, e segundo, hai disciplinas que contan con 7 horas porque non hai nin alumnado para 5, e esas disciplinas un profesor non lle é atractivo desplazarse. E iso é unha realidade, por eso se ten que tirar moitas veces de empresas, e hai unha forma de non interrumpir o servicio, porque vostedes o que querían que se interrumpira é estar ca pancarta, pero eso non, porque nós facémoslo con rigor. E iso é a realidade. Esa é a realidade. E esa é a seriedade. E a seriedade é traer isto aquí hoxe e que os veciños do Carballiño van ser máis xustos. É máis, vostede fala de que isto é unha suba. A suba foi a proposta que fixe vostede, Sofía. Vostede trouxe unha proposta que agora que é ilegal, como dixemos, e que vostede xa sabía, porque dicían os informes, que se non se lle fai o desconto de empadronamento, había xente ao mellor que pasaba a pagar, non sei, non quero dicir, pero ao mellor de 270 euros pasaba a pagar 400 ou 500. Eso foi a súa proposta, foi a que trouxe vostede. E nada máis, eu simplemente remato dicindo de que hoxe se fai xusticia no Carballiño, hoxe a xente cas rentas máis baixas está a poder optar a un servicio importantísimo para o seu desempeño personal e, dende logo, para poder estar en igualdade de condicións, e, sobre todo, estamos orgullosísimos tamén dos profesores, do alumnado e tamén da xestión que se está a facer. Que se pode mellorar? Seguro que sí, pero, dende logo, é un servicio exemplar. E non dicímolo nós, dío dende a xefatura territorial, dende a inspección, e, dende logo, tamén a maioría dos pais así non ven. Nada máis e moitas gracias. Ben, votos a favor? En contra. Adolfo. Nos a abstención, imos presentar alegacións. Nos a favor. Bueno, deixeivos a todos máis ou menos, a cada grupo pasase un pouquiño. Pido vos que voltemos a... Non, ti non. Ahora. Sí, home, sí. Sí, tú tamén te pasaches.
Bien, pasamos ao punto 5, expediente 9215/2024, ordenanza reguladora da prestación patrimonial de carácter público no tributario do Servizo de Abastecemento de Auga Potable, Saneamento e Depuración. Bueno, basicamente o que a ordenanza que viña no pliego, se vos fixades, é a mesma e a aprobación para publicala. Ten a palabra Sofía. Ben, a ver, vamos a ver. Eu necesito que me expliquen este caos. Isto veu por urxencia e despois dixo vostede, señor alcalde, bueno, non son as tarifas e demais, é complicadísimo topar a proposta porque ven dentro dun informe ou das propostas poderían nas sinalar dentro dos expedientes porque é un caos. Eu ainda onte tuven que chamar a secretaria porque había propostas que non aparecían. Entón, a tarifa da auga vai a ser o anexo que ven aquí? Isto é xenérico? Como é? Porque non... Vostede dixe que non. É unha fórmula binómica que se vai aplicando ano a ano, basicamente. Pero os prezos van a ser estos? Sí, sí. Ah, pois entonces non é o que dixo vostede. Non, eso non ten nada que... Non, vamos a ver, é o que aprobamos no pliego. Non, o que dixo agora non. O que dixo cando dixo eso vai de urxencia, pero non é nada. A mí pasou o mesmo, de feito os puntos faltan o primeiro tamén. Vale, entón, bueno, haberá que mellorar un pouco o da documentación porque senón é caótico. Bueno, pois con respecto a este expediente, unha vez aclarado o que vamos a votar, bueno, pois non deixa de ser un documento que é un copia e pega do que lle fai chegar Augas de Galiza aos concellos, pero claro, despois que as tarifas, vamos a ver, estamos falando dunha suba moi importante da tasa da auga, pero moi importante. Estamos falando dun incremento de máis dun 35%. Porque claro, e isto botando ya conta, estuve no calculando e botando ya conta, pois son unha familia de 3 membros cun consumo medio de 150 litros diarios. Entón, vámonos cubrir de gloria. Entre a suba da tasa do lixo e a da auga, preparémonos, porque vai a ser importante. Entón, bueno, sería importante que explicaran con detalle a veciñanza do Carballiño, que somos todos os afectados, os motivos da suba e como van a facer. Neste primeiro turno, nada máis. Gracias, Sofía. Sí, eu creo que quen ten que explicar isto é o goberno. Nós participamos do mesmo. Creo que a xente hai que explicarlle a verdad, non meterlo aí enterrado entre unha cantidad de informes que ao final desinforman máis que informan, e eu que lle pido ao goberno é que lle diga a verdade a xente de como quedan os prezos da auga, porque é moi fácil. Acaba de decir Sofía, ao final a auga vai costar tanto. O resto, o artículo 23 do párrafo 42, a xente non lle entende. Por tanto, eu só digo que, por o que parece, vai ser unha subida importante do prezo da auga, parece. Nós, desde logo, non participamos, non estamos a favor desa subida do prezo da auga, así vamos a visitar, porque creo que non ten que explicar, basicamente, o alcalde, claro. Bueno, o goberno. Sí, sí. Pepe. Vale. Os prezos estes de auga xa se presentaron no pliego de condicións do contrato de auga, son os mínimos que aparecían no pliego, que se votaron a favor. A parte, vai haber unhas bonificacións dentro do contrato de auga, as empresas poden presentar unha serie de bonificacións para familias numerosas, menos recursos, discapacidade, dependendo de como vai o pliego de auga, unhas bonificacións importantes, por eso que ainda non podemos saber definitivamente, estas son as tasas, e logo pode haber unhas serie de bonificacións importantes. Está claro que o que a auga e o lixo sube, como sube todo, e aparte, sobre todo, polas normativas europeas, sobre todo de depuración e tratamento de aguas residuais. É o que máis vai a subir, é o que verdadeiramente é a diferencia. Decíanos, Sofía, que máis ou menos subirá sobre un 35%. Hai que esperar o resultado do que é o contrato de auga para ver verdadeiramente a suba canto é, e nada máis.
seguiremos informando en todo momento deso. Outra cousa que me importaba decir, a que me falou do lixo tamén, é moi importante que a xente xa empece a facer as deduccións que hai do lixo, como que saliu, hai pouca información deso, aproveitando o que este momento, o lixo pasou a Diputación e unha serie de bonificacións que chegan hasta o 30% do que é o pago do lixo, sobre todo polo reciclaxe e o compostaxe nos puntos privados ou públicos que hai no Carballiño. É importante ir cubrindo eso para logo pagar menos no recibo de auga. Calquer cousa, do lixo, calquer cousa que queiran información, pasen por aquí, por servicios públicos, ou senón polo Concello, que lle informarán sobre eses descontos. Ben, en relación ao que preguntan, bueno, primeiro, este foi un prego aprobado por unanimidade polo pleno no que xa iban estas tarifas, pero, bueno, a tarifa a cuota de servicio, pois en todos os casos é 4,73 euros por abonado e mes, e despois hasta 10.000 metros cúbicos de auga, que serían, perdón, hasta 10 metros cúbicos, que serían 10.000 litros, 0,20 euros metro cúbico, no segundo bloque entre 11 e 20 metros cúbicos a 0,30, é dicir, tamén se vai penalizando o consumo excesivo de auga. A finalidade é tratar de reducir, na óptica desa normativa europea que vostede pretendía implantar, pois o obxectivo é ir reducindo os propios consumos, porque iso vai a mellorar moito o que botamos ao río unha vez que entra no ciclo doméstico. Esa auga que entra limpa, vamos lá a encher de porquería, de deterxentes, de grasas, de tal, e iso vai a permitir pois ir reducindo esa. E logo, bueno, pois ese é progresivo. Se o consumo é entre 21 e 30 metros cúbicos ao mes, pois xa sería 0,69. Son unhas tarifas que están por debaixo da media das cidades galegas e das grandes vilas, polo que estuven comprobando, e que, bueno, eu creo que efectivamente suben en relación aos prezos que había, pero tamén é verdade que o coste dos servicios cada vez é máis oneroso para as arcas municipais. Ten a palabra a Sofía. Ben, bueno, pois como dixo o portavoz do Partido Popular, sube porque sube todo e a ver se aprobamos rápido, faltoulle decir. Ben, bueno, pois que a veciñanza sepa que como mínimo, a partir do momento do que se aprobe o contrato de agua, por certo, os pregos non foron aprobados por unanimidade porque o BNG abstívose. Perdón, sí. Vale. Entón, nós non votamos a favor de que subira a tarifa de auga. Entón, vamos a ver, para que a veciñanza estime, unha familia, como decía, de 3 membros, xa non máis, si agora pagaba aproximadamente 40-45 euros, vai empezar a pagar máis de 60 euros. Bueno, é o que propoñen vostedes, teñen maioría e van a aprobar. Por certo, que fixen o comentario do lixo, porque claro, é un clamor o tema de que non hai información, home, é de agradecer que o introduzca así nun pleno, pero sería importante que se informara a veciñanza e, por certo, con respecto ao 2024, todos aqueles que utilizamos o punto limpo, a pesar do horario que ten, todos aqueles que, bueno, por o motivo que sexa, non suscribir un composteiro, non teñen tal, no 24, tururú, o desconto xa non existe, porque agora non terá carácter retroactivo, non sei se... Entón, vamos a ver, isto, a comunicación, non sei, o mellor era importante que sacaran unha foto e lle puxeran un texto, non sei. Pero, bueno, como quen paga son os veciños e veciñas do Carballiño, pois vostedes o seu. Pois nada, que vai subir máis dun 35% a factura da auga e suma e sigue, nada máis. Moitas grazas. Gracias, Sofía. Pachi. Bueno, por moitas gracias. Isto é fácil de entender. Diría o portavoz do Partido Popular, o importante é o ben do Carballiño, non? Entón, o ben do Carballiño repartímoslo da seguinte maneira.
para facer o concurso da auga que influye directamente no precio final, porque as empresas poden bonificar, para iso xa facedes o goberno tránsfuga, o sea, o goberno do PP co tránsfuga do PSOE. Paco, digo tránsfuga con respeto, non é... Sí, no, é no. un tema conceptual. Home. Digo, porque é unha palabra... Con cariño e con respeto e con cariño. Ademais, con un fundamento político que é non gobernar contigo na vida. Con respeto e con cariño. O sea que, no, é que ti por iso te votando o Partido Socialista. Votaron vos e o PP, xa vexo que o PP apoyoute profundamente. O PSOE non, curiosamente. Houve unha asamblea do PP para apoiarte, do PSOE non, pero vos apoiades, vos que non ides a ter goberno no último ano, nin de coña, bueno, pero a vos davos igual, no. Pero bueno, vamos ao que vamos, que xa sei que vos estades moi preocupados por o Carballiño. Entonces, o importante, por que non vamos a votar a favor? Por que vamos a votar en contra? Pois por unha cousa moi sencilla, porque se vos queredes dirixir o ciclo da auga, e vos sodes o responsable de subirlle o precio. Por qué? Porque se non deixades participar a oposición e o goberno no concurso, vos tampouco debedes de pedir que participen na ordenanza, verdad? Que o fagan os técnicos, como dirías ti, que lle suban o precio os técnicos, pero os políticos vamos subirlle o precio da auga nos ciudadanos por unha mala gestión do Partido Popular? Pois non. Entonces, anunciamos o noso voto en contra. E anunciamos o voto en contra claramente. Por qué? Porque vos rompíxedes o consenso que tiña este Concello con todos os grupos políticos no concurso da auga. O precio final que terán que pagar, explicarello o Partido Popular e o alcalde que votaron do Partido Socialista. Teño unha dúda, non sei se os outros 5 concellales ao seguir no goberno tamén son tránsfugas ou non, a verdade é que non o sei, pero bueno, en todo caso, tendes, non digo a hora de votar, digo que é un problema que tendes aí todos, que tendes unha menestra armada de goberno, que a verdade que nos resumindo, aprobadelle a subida ao 35% da auga, aprobadelle a vos. Non lla vamos a aprobar, porque creo que é completamente injusto que non haxa unhas medidas de control que podían abaratar moito o precio no sistema de contratación do concurso da auga. Nada máis. Vale. Vemos, como sempre, a doble vara de medir do señor Pachi. Primeiro aproba os pliegos no que aparecían as tasas estas e agora, como non está dentro do que é o contrato de auga, xa non me gustan. Antes sí que me gustaban, pero ahora xa non me gustan, xa cambiou. As tasas non as puxemos nós, a dicir, Manolo que pague tal, non. Son unhas tasas que se busca o precio... Que non vai aprobar, vos? Son unhas tasas que os técnicos fixeron unha valoración, nós intentamos que baixara, fixemos varias, e sabédelo, porque cando fixemos varias propostas para que se baixara o precio da auga, entre elas as bonificacións que pedimos para xente menos recursos, familias numerosas, discapacidade, pois sí, solicitamos desde o goberno. Os prezos son os precios bastante, co que subiu, sobre todo, a limpieza, a depuración de augas, que é unha barbaridade o que subiu, pois son os precios bastante... Eu entendo que subir calquer tasa é complicado, pero hai que facelo. Por desgracia, hai que facelo para ter verdadeiramente un servicio que valga a pena e que verdadeiramente sea importante podemos valorar. Eso que temos que estar detrás, verdadeiramente a empresa que salga no contrato de agua, controlala e intentar que dé un mellor servicio e intentar que funcione mellor o ciclo de agua dentro do Carballiño e que crezca o pobo. Non o que buscan outras persoas, pois non o sabemos ni o queremos saber. Moitas gracias. Ben, bueno, a palabra transfuga, según o dicionario, é unha persona que pasa dun partido a outro. Aquí os únicos transfas que hai neste pleno está ben claro quen é. Non é o meu caso. Eu non me pasei a ningún partido de momento. Eu non me pasei... No, de momento non. De momento non. Si, o diste? Bueno, pero... Mira...
Xa está, Pachi, este non é o debate. Aquí o único tráfuga que cambiou de partido, que era un partido eres ti. É o único tráfuga que hai nesta sala. Partido Popular. Votaronte por pactar co Partido Popular. Eu de momento estou no PSOE e no momento que deixo o PSOE non vou crear outro partido. Xa te votaron dúas veces. Segundo, vostede, segunda. por moito que lle pese, aprobou estas tasas. Sí, levantou a mão cando no había un pleno. consenso de grupos. Había o consenso de que iba a estar na mesa. Desde que non está na mesa, acabouse o conto. A ti acabaches. Terceiro, este estudio é un estudio económico. Calquera proxecto europeo ten que ter un equilibrio entre costes entre ingresos e gastos. E isto o que ten esta fórmula polinomial, ni máis ni menos, e é obrigatorio. Entonces, bueno, a votar. Nós, a favor, evidentemente, vos en contra. En contra. En contra. En contra. Ben, pasamos ao punto 6, expediente 524/2024, proposta de cambio de uso de parcelas, zona verde, a dotacional deportivo, no polígono de Uceira. Bueno, trátase basicamente, como sabedes, temos máis suelo verde do que recollido no plan, do que estiman os cánones. Entonces trátase de pasar suelo verde naquela zona ao lado do campo de fútbol da Uceira a suelo dotacional para poder construir instalacións deportivas. Basicamente ese é o cambio. Van os informes técnicos, vai todo. Ten a palabra Sofía. Grazas, alcalde. Ben, bueno, con respecto a este expediente, que o expediente non é máis que ese cambio de uso para que sexa de uso deportivo, ten todos os informes a favor, non hai nada en contra. Hai un dato que me gustaría que me aclararan, que na proposta, si esta é a proposta, porque o das propostas, como dixen antes neste pleno, en fin, falta unha parcela. Exactamente a 7491-704 NG... Falta do... aclaracho. Sí, no, claro, quero dicir... Falta a do campo de fútbol porque xa é dotacional. Vale, digo, porque como ven no outro e non ven na proposta... Xa non a cambiamos, daste conta? Xa é o sentido. Vale, pero... Vale. De acordo. Entón, moi ben, neso pois estamos de acordo na necesidade que ten o Concello do Carballiño dun máis que necesario complexo deportivo. Vale. Agora, o importante sería que nos dixeran despois do anuncio en prensa que se fixo dese complexo deportivo que se iba a facer, que ascenderá a uns 10 millóns de euros, non sei, aproximadamente, pero bueno, si estiman 10 millóns de euros non van ser 500.000. Vale. A min gustaríame saber, que mo dixeran hoxe, si ese complexo deportivo vai dar resposta ás necesidades deportivas da veciñanza do Carballiño, a maioría, evidentemente non a todas, das distintas disciplinas, ou simplemente o vamos a convertir en 3 campos de fútbol. É dicir, podemos trasladar a Madroa a Uceira. Entendo que non somos a cidade olívica e entón teremos que facer un complexo deportivo que responda a máis disciplinas, porque dentro do complexo deportivo pois, podemos incluir pois, a tan necesaria pista de atletismo, porque vostedes siguen na dinámica de que Pena da Cobertoira non se vai a recuperar polos motivos que sexan e son os que gobernan. Entón, entendo que terán que trasladar esa instalación a outra ubicación que podería ser ese novo complexo deportivo, o ciclismo, as novas pistas, un gimnasio municipal, unha piscina climatizada, claro. Por suposto que o fútbol pois tamén necesita instalacións, pero os demais tamén precisan instalacións, e se vamos a invertir 10 millóns de euros, que se topamos unha administración que este disposta a financiar esa infraestructura, penso que po ano que ven, dentro de 2 anos, non vai a invertir outros 10 millóns noutro complexo deportivo.
Entón, sería importante que trasladaran cal é o proxecto que teñen para esa nova ubicación e tamén preguntarlles por que saliron en prensa dicindo que contábamos a maiores, porque, bueno, é moito espazo, pero ao final, se lle damos cabida a todas as necesidades ou a maioría das necesidades, quédase nos pequeno. E entón, por que saliron en prensa dicindo que a Deputación nos iba a ceder a parcela para sumala a todo ese espazo, porque é necesario, porque canto máis espazo teñamos mellor, e resulta que agora sei que non. Entón, a ver, nunhas veces sí e noutras veces non. Eu penso que é necesario. Non vamos meter, non quero pensar que o único que queren facer é meter a Calzador 3 campos de fútbol ali e adiós. Entón, eu agardo estar errada no que acabo de decir, que a súa intención non é meter 3 campos de fútbol e hasta luego. Neste primeiro turno, nada máis. Gracias, Sofía. Pachi. Bueno, moitas gracias. Espazo Común vai a votar favorablemente a recalificación dos terrenos de Uceira. Porque entendemos que é un primeiro paso, que non é suficiente, pero é un primeiro paso para facer unha cousa que a Carballiño lle ven ben, que é aumentar terreno dotacional de infraestructuras deportivas para que a xente poda ter donde xogar. En este momento, en Carballiño, o elemento que máis coacciona o pobo, o elemento que máis ilusiona o pobo do Carballiño, pois é o Club Deportivo Orenteiro. Eu creo que as maiores satisfaccións deportivas que está tendo este pobo, a verdad, en moitos anos, non las dá Club Deportivo Orenteiro. Que a particularidade de que cabe unha posibilidade razonable de que se siguen xogando así, que podamos ascender á segunda división. O sea, eu non o vexo como unha cousa descabellada, senón que é unha cousa posible. O problema que vamos a ter, e evidentemente sempre hai un problema, é que a recalificación destes terreos, no millor dos escenarios, espero eu, que no millor dos escenarios, que creo que se debe de dar, vai a tardar en recalificarse urbanísticamente para que xe den a aprobación e recalificación polo menos un ano. Polo menos un ano, porque eu estudiei o plan dotacional cando fixamos para Espiñedo e tal. E poño o exemplo de Espiñedo. En decembro do ano 23, Espazo Común pide a recalificación de rústico común a dotacional deportivo da parte de atrás de Espiñedo. Decembro do ano 23. Apróbase en pleno por unanimidade en febreiro do 24. E ainda non hai proxecto, nin se iniciou o trámite na Xunta de Galicia. Nin se iniciou o trámite. Falamos de que ano e pico despois nin iniciamos o trámite. Por lo tanto, eu pídolle ao goberno que se poña as pilas e que, primeiro, non entendo porque é incompatible poñer en marcha a recalificación dotacional deportiva de Espiñedo e, por suposto, pois que non cometamos o mesmo error que fixemos en Espiñedo co tema da Uceira. A Uceira, pois vamos a ter aí un terreno dotacional, o que se faga xa se verá. Evidentemente, en este momento non hai partida presupuestaria, nin na Xunta, nin na Diputación, pero, bueno, xa chegará o seu momento. Por lo tanto, Espazo Común aproba e vai a votar favorablemente a recalificación da Uceira, e Espazo Común o que pide é que alguén explique por que tendes paralizado a recalificación de Espiñedo. Porque a tendes paralizada. Porque eso, en 8 meses, medidos por o cronograma que establece a Xunta, en 8 meses podía estar aprobada. A que ven isto? Hombre, que no millor dos casos, ojalá, houbera un gran estadio na Uceira dentro de 4 anos, de 5 anos, porque iso sería, bueno, un éxito espectacular. Pero é que Club Deportivo Carballiño, Club Deportivo Orenteiro, necesita donde xogar. Sigamos en Primeira Federación, e non vos digo se xogamos a segunda. Se subimos a segunda, xa hai que xogar fora, porque non te van a autorizar. Aquí estamos cunha prórroga rara. Entonces, a ver, donde ven a razón de que non podamos ter ampliado dotacionalmente Espiñedo cando a medida de transición ideal era aguantar con un estadio razonable en Carballiño e iniciar posteriormente o gran estadio deportivo. Bueno, a responsabilidade ten a quen goberna, nós vamos a apoiar claramente e vamos a votar a favor da recalificación da Uceira. Gracias, Pachi. Pepe.
Vale. O que... Primeiro empezo por Pachi. Así o que nos preguntaba, xa se iniciou os trámites para que Espiñedo pase de zona rústica a dotacional deportivo, para que sepa a xente. Bueno, a diferencia que hai, sobre todo, cando chegamos vimos os dos problemas que había, que eran Espiñedo e Uceira. A Uceira é urbano. Espiñedo, a zona de atrás, é rústica, que son os dous grandes problemas que hai, non? Como era urbano, pasalo de dotacional de verde, perdón, a dotacional, púdose facer. É o que se levamos a pleno hoxe. Fixémolo o máis rápido que podemos. Estamos traballando en pasar de zona rústica a dotacional a parte de atrás de Espiñedo, pero é moito máis complicado. Moitísimo máis. Os 8 meses, ojalá fora verdad, pero non van. Estamos co proxecto, o que todos os informes sectoriais levan o seu tempo, todo o que o proxecto leva bastante tempo. O que pasa que tamén hai que pensar que Espiñedo iban facer unha grada supletoria ali pegada a Espiñedo e ao final houve varias denuncias e non se pudo facer. Tamén hai que mirar por onde veñen os tiros todos, a ver se todos estamos do mismo lado ou non. Logo, cando falamos de outros deportes, dígolle que fomos falar e temos o que é o visto bo do que o Consello de Educación para que a Uceira se arranxe. Queremos arranxar o pabellón Paco Chao porque está en moi malas condicións. E queremos arranxar tamén os outros pabellóns que son de educación para que o Concello poda disfrutar deles. Para nós é importantísimo eso, que tendo o número 1 Chamoso e a Uceira sin utilizar, con moi pouca utilización, chegar a que verdadeiramente Carballiño poda abrir os seus pabellóns. E que tendo esos tres máis o Paco Chao, eu penso que deportivamente damos un salto moi bon para poder atender a moitas máis disciplinas. Logo, o que é pena co Bretoira? Estamos traballando non, hasta que sepamos de quen verdadeiramente se regularice o que é ahora mismo está en trámite de pasar da clasificación do monte vecinal hasta que verdadeiramente se clasifique como monte vecinal dos veciños é cando podemos negociar con eles. Ahora mismo non temos nada para poder traballar. A Diputación da Parcela, perdón, a Parcela da Diputación, nós o que puxemos ahora mismo que levamos é a disposición dos terreos. Non temos os cartos para facer o estadio, non hai que mentir a nadie. Ahora mismo o Concello non pode facer o estadio porque non ten os cartos, nin ten nadie que pague ahora mismo eso. Nós o que poñemos é a disposición dos terreos para facer un estadio ou para facer unha piscina ou para facer o que sea. Pasámolo a dotacional deportivo. Non quere decir que se vaya a facer nada. Ojalá que se faga o estadio. A Diputación non lle podemos pedir que pase a dotacional deportivo se non temos verdadeiramente os cartos para facer o proxecto. Temos o compromiso da Diputación que se nos fixera falta o terreno cedía no momento en que tuveramos o proxecto cos cartos. E por eso non entra a Parcela da Diputación. Tamén ten o seu sentido. Se posamos o dotacional deportivo, teñen que deixar ahora mesmo a utilización que teñen da parcela. Pero temos a promesa da Diputación de que no momento que nós tuveramos a posibilidade de facer algo ali, cedíanos o que era a parcela. E con isto nada máis. Gracias. Ben. Sofía, bueno, como sabes, a ampliación desta zona iba sempre ligada ao futuro polígono industrial, deixar ali concentrada a zona dotacional. Quero dicir que non está ali hai
o que se está propondo hoxe é a creación dun espazo que nos permita, pois, o día de mañá, engadino e todo dotacional que poda resultar do polígono, que son moitos metros, unha área na que debería haber de todo, atletismo, bueno, a verdad que o deporte, así como na miña época de rapaz era todo fútbol e era o que había, pois hoxe a verdad que hai un pouco de todo, por sorte, bueno, por sorte. Entonces esa ampliación está aí. A diferencia fundamental, para que nos entenda a xente, entre Espiñedo e Auceira é a titularidade do terreno, a titularidade do solo, a propiedade. Na Auceira é público, co cal é directo, prácticamente, esta aprobación desta modificación vai nos a permitir xa dispor dese terreno como dotacional e Espiñedo hai que iniciar un proceso de negociación cos propietarios, evidentemente, ou ir á expropiación. Seguramente teremos que ir á expropiación. A expropiación, bueno, ten certa... Ahora, Espiñedo estáse traballando, Espiñedo eu creo que estaban rematando o que son as infraestructuras que hai por ali, o que os servizos, e eu creo que unha vez rematado eso, pois poderíamos traer o inicio do expediente pois xa nun pleno próximo. Pero, bueno, a diferencia fundamental, xa vos digo, é a titularidade do solo. A Uceira xa é municipal, estamos simplemente cambiando a clasificación, e Espiñedo non é municipal nin é público, é privado. Entonces, bueno, esencialmente. Sofía, xa o segundo. Ben, bueno, vamos a ver, este expediente e este punto trataríamolo entre 30 segundos todos, porque estamos de acordo que, dadas as necesidades, pasar o cambio de uso de zona verde a dotacional deportivo, penso que estamos todos de acordo, porque en algún sitio haberá que construir as infraestructuras deportivas. Ahora ben, despois de escoitar as explicacións das preguntas que lle fixen, de que cal é o proxecto que teñen para, bueno, este é o primeiro paso. O evidente é que se un dá o primeiro paso é porque ten previsto cal vai a ser o segundo, cal vai a ser o terceiro e ademais nun proxecto como este. Bueno, pois sinto decirlles que a min paréceme unha trangallada. Porque vamos a ver, queda claro que non hai proxecto, porque non teñen proxecto. Di vostede que sí, señor alcalde, pois tuvo tempo de explícalo, ao mellor para pechar o turno, pois explícamo. Vamos a ver, anunciaron na prensa, neso son uns fenómenos, sacaron aquelas fotos daquel proxecto, fixeron unha rolda de prensa, a veciñaza do Carballiño emocionouse e ilusionouse. Bueno, pois que hoxe sepa que era todo, bueno, sobre o papel, que era todo sobre o papel. Porque claro, escoitándos a vostedes que están co cambio de uso de Espiñedo, co cambio de uso de Auceira, non saben o que van a facer. Resulta que agora dinme que siguen con pena cobertoira. No, con pena cobertoira levamos desde que vostedes abandonaron. Aquelo convertiuse nun monte. Pero algunha solución non hai. Non hai. E siguen vostedes, bueno, aquí expoñendo que non teñen solucións para as disciplinas deportivas. Eu levo, dende que son concelleira, escoitando, vamos a arranxar o pabellón Paco Chao. Agradecemos o IES número 1 e o Chamos o Lamas porque nos deixen utilizar as instalacións. Tamén o día que nos digan, mira, poñedevos todos fora, porque agora xa utilizamos os pabellóns, os centros, porque o conservatorio sigue pechado, das obras non sabemos nada, entendemos que se van a facer na maior brevidade, porque como sigamos así, seguimos pagando o aluguer do instituto e virá o seguinte curso e seguimos no IES. O día que nos voten de todos os sitios, bueno, pois cada uno en su casa, ou non sei, en fin. Entón, non hai proxecto. Damos o primeiro paso, por suposto que estamos de acordo en dar o primeiro paso. Que vai a pasar despois? Non o sabemos, non o sabemos. Os rapaces siguen medrando, sigo repetindo que non todo é fútbol, e non estou para nada en contra do fútbol, por suposto, pero non todo é fútbol. Hai máis disciplinas deportivas, hai máis nenos e nenas que practican moitos deportes que
están en categorías e están polo mundo adiante, que son unos deportistas extraordinarios e non teñen instalacións para entrenar, non teñen instalacións para desenvolver os seus clubes, cos seus nenos e nenas, nin o ciclismo, nin o atletismo, e vostedes siguen, cada un na súa cadeira, dicindo que vamos a facer, queremos facer, e seguimos. Sí, señor alcalde, xa remato, xa sei que... No, que tes 3 minutos, joder, non é Bueno, un tema. estou rematando. Escoitarte e tal, pero... Gracias. Tomando un café. Como? Digo que me gusta Que escoitarte, prefiere ir tomar café? No, vamos a ver, que aquí hai uns tempos que establecimos de acordo. Mais ou menos, olles, depende do tema, deixeivos pasar un pouco, pero... Estou totalmente de acordo con vostede que hai que respetar os tempos, pero agradecería que fose igual de escrupuloso co señor Pachi Vázquez, Falaches tú máis co Pachi. É que sempre me di o mesmo. Menos mal que está aí a hemeroteca, menos mal que están os vídeos. Mira o tempo, Sofía. É que, señor alcalde, de verdad que o admiro. É vostede un fenómeno. Mire, estaba falando das necesidades dos nenos e nenas do Carballiño, da falta de infraestructuras, e agora estamos aquí falando del señor Pachi Vázquez. Ai, por favor, de verdad, ai, por favor. Mire, señor alcalde, póñase as pilas. Eso digo, ponas ti que te... Por si acaso. Como? Digo, que as poñas ti. Por si acaso, dixo. As puilas. Pachi. Gracias. Vale. Sí, vamos a ver, Paco. Eu creo que, por exemplo, do Pepe, eu sei que non sabe nada desto. Entón, ele fala entre o que non conta a verdade e o que non sabe, ti sabes, porque ti levas en esto tal. Hai unha diferencia entre pública e privado. Perdona, Paco, hai unha diferencia, pero non no proceso de recalificación. O proceso de recalificación non contempla para nada que sea público ou privado. Ti recalificas. É certo que unha vez recalificado, o que é teu xa é teu, e pode haber unha segunda fase que recalificado o Espiñedo, por despois ainda hai que facerse con el. Coincidimos? Foi o que dixen. No, bueno, explicaste mal ou entendente ou mal, que é posible. Por lo tanto, temos dous procedimentos. Pepe, non lle digas películas a xente. Non iniciaxedes o proceso de Espiñedo. Non o iniciastes porque iniciase cando este pleno aprobe un proxecto que quedaxe de baixar aquí, que están redactando. Ese pleno aproba un proxecto que se piden informes sectoriales, procedimento que regla a Xunta de Galicia en 8 meses. Bueno, por lo tanto, non hai nada, seguides aí embarullando, non tender nada. Depois, claro, eu digo, non sei hasta onde non contar a verdade ou non saber. En Pena Cobertura non tendes ningún problema para invertir, e vouche explicar por qué. Porque tendes aí dotado 100.000 euros para invertir o ano que ven, este ano, en outro monte comunal que non está segregado, que é o monte comunal de Veiga, onde ides meter na piscina 100.000 euros e ten as mesmas características exactamente que o monte comunal de Saga. Exactamente. Como se entramos en profundizar, ese suelo dotacional que califica Paco é do Concello daquela maneira porque é o monte comunal de Arcos. O instituto está no monte comunal de Señorín. Por lo tanto, non queredes invertir en Pena Cobertura porque non vos dá gana. A mí me parece moi ben. Me parece moi ben. Nós sabemos que non é o eixo deste debate. O eixo é recalificar suelo verde da Uceira, dotacional deportivo. Voto a favor e apoyamos. O resto da película, sencillamente... Hombre, eu creo que non a quere nadie. Temos aquí documentos que se iba a arreglar o pabellón da Uceira fai 6 anos. Ou 7. E seguimos ca película de Pena Cobertoira. E seguimos ca película da piscina. Esa piscina, Paco, igual van alá 4 ou 5 millóns de euros. 4 ou 5 millóns. Tiñamos 2 piscinas climatizadas feitas. Pero seguimos enterrando pasta en algo que sabemos que o día que estoupe, pues reventa todo. Pero, bueno, eso chamase planificar deportivamente, planificar socialmente un pobo. Nós, como a ver, a veces tamén, eu entendo que decía Pepe, a ti non te conoce nadie. Home, alguén me debe conocer. Eu que digo é que levamos 20 anos
25 anos, acabo, por favor. no que alguén terá que planificar unha estrutura deportiva para este povo. E o único que tamén é roubo solo 30 segundos é, máis alá de que parecime moi ben crear un dotacional deportivo na Uceira, o que están facendo outros concellos, a Llariz, a Estrada, é crear unha zona de infraestructura deportiva amplia que dé cobertura para os próximos 40 anos. Non tendes planificación. Isto é unha improvisación, pero que nós apoiamos absolutamente, nada máis. Gracias, Pepe. Vale. Eu non dixe que non o conocían, dixen ao revés, que a xente xa o conoce, xa sabe como traballa, xa sabe como foi Pena Cobertoira, que foi unha chapuza total que fixeron ustedes, que foi unha chapuza que encharcaba o ano seguinte estaba todo encharcado, non se podía xogar nin a fútbol nin a nada. Ti non estaba nin no Carballiño, home. Nin vivías aquí. Vaya ahora a ver como non sabías nin onde estaba Carballiño, daquela. Usted ahora tampouco debe saber, que pouco anda por aí. A ti o que che conta Marnotes é o que che contan estes, porque ti non sabías nin onde estaba Carballiño. Bueno, estamos ahora, déxame falar, anda, déxame falar. Pena Cobertoira foi unha chapuza que fixo vostede, ben non sabe, e dá pena, non tiña drenaje, estaba penoso, é así, e todo o mundo sabe, non é dicir nada novo, non me estou inventando nada, sabe usted de sobra. Estamos dicindo que estamos facendo unha zona deportiva que se vai unir ao novo polígono industrial, que xa fomos planificando para que fora toda xunta, e non queren entendelo. O sea, vaise facer unha zona de máis de 2 hectáreas ali, de zona deportiva, xunta, e para nós é unha cousa importantísima. Poden creerlo ou non, estamos planificando todo eso. Estamos intentando que se podan facer infraestructuras deportivas no mesmo sitio pegados un colexio, que é o máis importante que podemos facer. Non levar unha cousa para lá, outra cousa para lá, e co suelo ben dotacional deportivo propiedade do Concello. Eso é planificar. Non facer como fixeron, que facían, vamos facer unha cousa da outra no outro lado. Non, facelo todo xunto, é importante. Eso é planificación, bueno, pois estámoslo facendo. O que decimos de Espiñedo, queremos facer a parte de atrás, pero é moi complicado, e vostede sabe o de sobra, que pasar de rústico a urbano e dotacional dentro do urbano é moito máis difícil, e sábeno de sobra. Os 8 meses, na administración 8 meses... Eu pongo loga. Eu pongo boletín. Bueno, eu digolle, e vostede sabe de sobra, que 8 meses non se fai. Ojalá se pudera facer. Están co proxecto ahora mismo, están cos plans sectoriais, e sábeno de sobra, está iniciado o proxecto. Que non o trouxemos, non, porque ainda non está acabado. Ojalá tuvermos para... Eu intentaría que fora canto antes. Sobre as demais deportes, pois eu estou totalmente a favor de que todos os deportes, e xa non é os nenos, é a xente. A xente ten que ter unha inquietude deportiva, xa non digo nenos, todas as edades. Desde esta consellería temos gratuitamente no pabellón, abrimos o pabellón para que a xente poda ir a pilates, a yoga e andainas gratuitas todas as semanas, non un día concreto, é todas as semanas. Pode ir quen quere en calquer momento. Eso é pensar na xente e axudar a que a xente faga deporte. E por eso nós estamos intentando facer cousas. Parece que lle molesta, esperemos que non. Moitas gracias. Bueno, ben, vamos centrarnos na cuestión do punto. Eu dixen, creo que coincidimos, vamos, pero o que dixen é que había unha diferencia esencial que era a propiedade, a titularidade. Nun caso, automáticamente xa é noso, no outro caso, en Espiñedo, que tamén lle digo que se está traballando e que espero que veña enseguida, están cas infraestructuras e con 4 detalles que lle faltan, a diferencia é que despois vamos ter que facer cos terreos. Pode ser dúas maneiras, vía negociación cos propietarios e chegar a acordos, ou, se non, vía expropiación. Pero esa é a realidade. O proxecto, bueno, pois é un proxecto ambicioso, porque o parque empresarial xa está falado cos redactores para que todo o suelo dotacional o concentren ali, co cal, bueno, vai nos permitir que se vai facer. É unha cousa, Sofía, pois que ao mellor hasta vostede é concelleira nese momento de deportes, porque non é para mañá. O que si lle podo dicir é, sempre dixen, que non temos os cartos por 10 millóns do estadio, que se olles, se suman vontades, se suman ministerios, se suma xunta, se suma tal, pode ser que se xunte algo, e de todos modos entendo que é un proxecto que hai que graduar. Ora, tamén
constame que unha parte importante do aficionado do Arenteiro tamén opta por Espiñedo. É outra realidade que escoito e que me di a xente. Entonces, bueno, eso veremoslo no momento, pero, bueno, ojalá, como di Pachi, en 8 meses estuviéramos eso en marcha. Eu, por desgracia, no que levamos, esta calle de aquí atrás de Correo, levamos 3 anos. O balneario, cando lle cambiamos o uso para que fixeran o proxecto do gallego, levou uns 4 anos. E eu digo esa realidade que vivo eu como alcalde, non? Porque, olles, tú mandas a un concello, olles, mándame os informes sectoriais, igual nin che contesta, tens que esperar a rematar o plazo. Mandas outro, entonces, bueno, ojalá sean 8 meses. O ideal é ter suelo dotacional, que é unha carencia que ten o Carballiño. Agradezco o voto de Espazo Común. Paco, só unha cousa, nós temos pedido o expediente de Espiñedo fai 4 meses. Pedimos, Está, pero non nos lo dixo. No, porque hasta que non lo entreguen, Pachi. No, Pachi. O que teñades. Pachi, pero está iniciado, está feito a retención de crédito, está para pagar o tipo, pero ten o que redactar. Tan pronto non lo dé, pasamos. Pero entregado, non? Non temos ningún interés, ao revés. É como isto, oye, se iba a venir ao pleno anterior, acordadevos. Atrasouse aí unha cousa, unha serie de consultas, e non pudo vir. Tuvamos que retirar. É a realidade. Entonces, tú, Sofía, a favor. A favor. Unanimidade. Expediente 524/25, perdón, expediente 1680/2025, moción do Bloque Nacionalista de apoio á celebración do ano Castelao en 2025, perdón. Ten a palabra Sofía. Grazas, alcalde. Ben, pois traemos esta moción a pleno para o apoio á celebración do ano Castelao no ano 2025. Podemos afirmar, sen ningún xénero de dúbidas, que Alfonso Daniel Rodríguez Castelao é a principal figura política e cultural da historia contemporánea de Galiza, unha condición que deriva dunha trayectoria vital guiada pola integridade ética, a loita contra todo tipo de discriminacións e desigualdades, a defensa dos dereitos nacionais de Galiza e a militancia no internacionalismo solidario. Todo o pensamento e a obra de Castelao emana do seu compromiso político e social, que levou a participar activamente nas principais organizacións do nacionalismo galego, primeiro nas Irmandades da Fala e máis tarde, xa no período republicano, na fundación do Partido Galeguista. A súa obra literaria e artística destes anos é plenamente consecuente coa toma de posición en defensa do país, da cultura, da lingua e das aspiracións de xusticia e liberdade do pobo galego. Nos anos 20, a súa actividade centrouse no ámbito cultural, nas creacións senlleiras como Cousas ou o álbum e a exposición Nós, e mediante a participación en iniciativas como o Grupo e a revista Nós, o Museo de Pontevedra ou o Seminario de Estudos Galegos. Nos anos 30, asumiu cargos de responsabilidade política no Partido Galeguista e exerceu como deputado nas Cortes da República e a partir de abril de 1936. Neste período, centrou grande parte dos seus esforzos na expansión do Partido Galeguista e na campaña polo Estatuto de Autonomía, finalmente aprobado en plebiscito popular o 28 de xuño de 1936. Un estatuto que non vía como un punto de chegada, senón como o primeiro paso para o desenvolvemento do autogoberno de Galiza. Por este firme e inquebrantable compromiso co seu país, Castelao tuvo que pagar un alto prezo. Primeiro, co desterro a Badaxoz, decretado polo goberno dereitista de Lerrox e a partir do golpe de Estado fascista de xullo de 1936, momento no que tomou partido en defensa da legalidade republicana e de Galiza, sufrindo unha persecución implacable materializada nun expediente de responsabilidades políticas, no espolio da súa casa e dos seus bens, nunha multa de 75.000 pesetas que tivo que pagar a súa familia e na depuración como funcionario público. A persecución e o asasinato dos principais líderes do nacionalismo e do republicanismo galego, compañeiros e amigos seus, marcou fondamente a Castelao. Por iso, a partir de xullo do 36, un dos obxectivos centrais da súa vida foi a denuncia dos crimes da ditadura e a lembranza, dignificación e recuperación do exemplo das vítimas da represión franquista. Desempeño xurdiu a escolla do 17 de agosto, data do asasinato do seu grande amigo Alexandre Bóveda, como Día dos Mártires Galegos, o Día da Galiza Mártir. Deste mesmo compromiso naceron neses anos de guerra e exilio os álbums da guerra, Galiza Mártir, as campañas de propaganda da URSS, Estados Unidos e Cuba,
e o asentamento definitivo con Virxinia Pereira en Bos Aires a partir de 1940. Malia a derrota e a enfermidade que o consumían pouco a pouco, aínda tivo azos para impulsar a creación da Irmandade Galega, para publicar o libro Sempre en Galiza e outras obras como Os vellos non deben de enamorarse ou As cruces de pedra na Galiza, para promover a fundación do Consello da Galiza en 1944, do que foi o primeiro presidente, para pronunciar discursos históricos como Alba de Gloria no 48, e para defender por todos os medios a aprobación definitiva do Estatuto Galego polas Cortes da República, obxectivo que non chegou a haber realizado plenamente. Toda a súa vida e a súa obra é depositada na súa maior parte no Museo de Pontevedra pola súa vontade e o empeño persoal de Virxinia Pereira, constitúen un inmenso legado político e cultural que é preciso administrar e divulgar, facendo que os seus ideais se fagan realidade na Galiza de hoxe. Temos a obriga de honrar e celebrar a unha das persoas máis senlleiras da historia de Galiza. Temos a obriga de facelo sendo fieis ao seu pensamento, á súa obra e ao seu compromiso político, que constitúen unha unidade indisoluble. O primeiro presidente de Galiza foi un demócrata íntegro e exemplar. Todo o que fixo e dixo Castelao ao longo da súa vida e en todos os lugares do mundo nos que estivo foi esencialmente política ao servicio da nación e do pobo galego. Inmediatamente despois da súa morte, o franquismo iniciou a construción dunha versión manipulada de Castelao, ensalzando o creador e o artista xenial e atacando, ocultando ou minimizando a súa traxectoria e obra política. Continuar con esta visión distorsionada, convertelo nun mito desprovisto de ideoloxía e de compromiso político, utilizalo como estandarte en contra dos ideais que defendeu, constitúe un fraude histórico e unha negación do legado inmenso que nos deixou. Cando se veñen de cumprir 80 anos da publicación no exilio de Sempre en Galicia da Fundación do Consello de Galiza, considerado o primeiro goberno galego, e cando se cumpren 75 anos do seu pasamento en Bos Aires, o Grupo Municipal do BNG presenta a seguinte proposta: solicitar ao Goberno da Xunta de Galiza o recoñecemento de Castelao como primeiro presidente de Galiza e o Consello de Galiza como primeiro goberno galego da etapa contemporánea, apoiar a declaración do 2025 como ano Castelao e instar ao Goberno Municipal e impulsar unha programación municipal propia que poña de relevo a dimensión política de Castelao, o seu compromiso con Galiza, a súa obra artística e literaria e o seu humanismo e internacionalismo solidario. Nada máis, grazas. Vou ser, pois nada, hola de novo, dicir, non vou loar nin de novo, porque xa o fixo a propoñente, a figura de Castelao e a súa pois valía e faro, se me permite, hacia o que Galicia e o seu labor. Por lo tanto, vou ser moi breve na miña intervención. Apoiaremos a declaración do ano 2025 como ano Castelao. Entendemos o punto 1, no que solicita o Goberno da Xunta de Galiza pois o recoñecemento de Castelao como primeiro presidente de Galiza e o Consello de Galiza como primeiro goberno da etapa galego, da etapa contemporánea, pois como o que é, como un recoñecemento honorífico hacia unha situación de exilio provocada por unha longa noite de pedra, na que se tentou manter algo que debería de ter sido se non fose desgraciadamente interrompido por unha dictadura cruenta. Non podemos, é certo, non podemos entender tal proposta ou tal presidencia e tal goberno como algo pois, con poder efectivo e con eficacia e con responsabilidades pois, efectivas. Non podemos refacer o pasado, pero que non debemos de deixalo no esquecemento. Bueno, permítaseme, porque xa o pleno xa foi bastante tenso, permítaseme unha brincadeira con respecto ao último punto da orde da proposta. É dicir, estou por achegarlle, señora García, unha emenda á súa moción, unha achega, para que, dentro desa programación municipal propia da que fala, pois que se incorpore explícitamente a participación da Orquestra Castelao ou, se non existe, que se cree, porque non, vai isto un pouco a que a programación municipal, desgraciadamente, no Carballiño casi toda está centrada en festas e orquestras e tal. Entón, pero, bueno, como non quero meter nun compromiso, pois o concelleiro de festas ou de cultura ou do que sexa, ímolo deixar así, non lle vou facer a emenda. Moitas gracias.
Hola, bo día a todos. Vale, antes de nada, apreciar a exposición que fixo Sofía da vida de Castelao e dos seus acontecementos. Desde aquí e desde o Grupo Municipal do Partido Popular queremos recordar que o Consello da Xunta do 27 de decembre do ano pasado, de 2024, xa declarou ano 2025 ano Castelao. Vale, a unha das figuras máis recoñecidas e coñecidas por todos os galegos. Tiñamos o deber de brindarlle esta homenaxe, así o fixo o Consello da Xunta, e queremos aunar arredor da figura de Castelao e unir a todos, non separar. Ben, partindo dese punto de vista, desde o 27 de decembro, a Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude está a organizar diversas programacións. Entre elas, quero nomear unha das máis importantes que se vai a desenvolver no segundo semestre deste ano, que é na Cidade da Cultura, onde se vai a facer unha exposición recreativa virtual da vida de Castelao, onde el mesmo vai interactuar, é dicir, el vai a contar a súa vida, os seus logros, toda a súa literatura e vai poder interactuar cas persoas. Ademais desto, co cual lle recomendo a todos os que estamos aquí que se acerquen a vela, a Xunta tamén ten organizado cos diferentes centros escolares de toda Galicia actividades de divulgación de carácter educativo para que os menores e non tan menores coñezan a figura de Castelao e sigan ondando nela. Vale? Isto vai a facer en conxunto cos equipos de normalización lingüística de cada centro educativo. En colaboración tamén ca Fundación Castelao e ca Editorial Galaxia vanse publicar 3 edicións que deixou da súa obra teatral, quizás a máis coñecida, Os vellos non deben namorarse. Vale, asimismo, se vai a digitalizar todo o papeleo e proceso de colaboración que fixo Castelao en relación co Estatuto para aprobación do Estatuto de Autonomía, en colaboración co Instituto Padre Sarmiento. Desde aquí, nos, desde o Grupo Municipal, igual que se fixo no Parlamento, queremos reconocerlle ese traballo desenvolvido e darlle a maior importancia. Recordar que foi tamén dedicada o segundo ano das letras galegas a Castelao. Recordar tamén que a Xunta no 2011 declarou toda a obra de Castelao ben de interés cultural, que se crearon as medallas Castelao tamén, e que ese mismo ano, no 84, o Parlamento por unanimidade acordou retornar os restos de Castelao para que fora enterrado no Panteón dos galegos e galegas ilustres de Galicia, porque era algo que lle debíamos. Con isto só son unhas poucas das actuacións que vai a levar a cabo a Xunta, a Consellería de Cultura en colaboración con todos os concellos. É unha máis que fago de portavoz para que a xente sepa a onde pode acudir para ver todas estas representacións e darlle a importancia que merece Castelao, co cual, señora Sofía, en canto a postura de declaración de ano Castelao, van ustedes tarde, xa se fixo o 27 de decembro, e a aportación da señora Pontón á Cultura en relación a isto pasa igual, vai tarde, separáronse xa na designación de ano Castelao no Parlamento en canto se fixo o primeiro acto institucional, quixeron ir por libre, vostedes fixeron en Pontevedra. Non vamos a utilizar a Castelao como ferramenta política, non estamos de acordo, queremos utilizar a Castelao para unir o pobo galego, as galegas e as galegas, non vamos a ir a vertente política, co cual, igual que apoiamos a Castelao, apoiamos a moitos máis escritores relevantes en distintas facetas, como poden ser Celso Emilio Ferreiro, Rosalía de Castro, Ledicia Costas, Vicente Risco, Emilia Pardo Bazán, Camilo José Cela, etc., por decir algúns. Que Castelao ten unha importancia que hai que recoñecer e que o pobo galego estaba en deuda con el, sí, aí estamos. O punto 2 da declaración de ano Castelao 2025 xa está recoñecido pola Xunta e nós non temos, por suposto, ningún inconveniente a apoiarlo. Instar o Goberno Municipal a impulsar a programación
municipal, por suposto. Recordar tamén que aquí hai unha calle dedicada a Castelao, se non me equivoco. O que non vamos a votar é a favor do goberno do primeiro presidente, do nomamento como primeiro presidente da Xunta de Galicia, porque entendemos que non foi elexido democráticamente, e tampouco o Consello de Galicia como primeiro goberno galego. Se vostede decide que se voten por separado, tendrá o noso apoio na segunda e terceiro punto, senón, pois terá o noso voto en contra. Nesta intervención nada máis. Xustiña, non me paséis, Sofía. Bueno, bo día de novo. Nada, en primeiro lugar, dicir que dende logo o Partido Socialista sempre foi un dos grandes defensores da figura de Castelao. Castelao é unha persona que une. Castelao é unha persona, ademais, que cando falamos de aquela persoa que pode representar a defensa da cultura galega, pois eu creo que hai unha gran unanimidade sobre a súa figura, e así o fixo aquí, así o fixo o seu compromiso no exilio, e dende logo, pois así tamén o fixo na súa obra artística, que aparte de ser ensaísta, pois tamén como debuxante, pois tamén a crítica, e nunca deixou tamén o humor, que eu penso que era unha persona pois que dende logo pois reflexaba perfectamente pois o que era, podía ser incluso a retranca dos galegos, e que a parte da súa labor artística, que dende logo é importantísima, pois tamén a súa labor política. El foi, pois, a parte de deputado, pois foi o gran impulsor do Estatuto Galego, un estatuto que se aprobou outra vez, que se aprobou, que non se levou a cabo, nunca se executou, pero que despois, no ano 1971, se volveu a aprobar un estatuto que é vixente, onde o Partido Socialista pensa tamén que o mellor agasallo que podíamos facer a Castelao, dende logo tamén, era reformalo e actualizalo, porque dende logo todo cambiou moito, e dende logo a situación da lingua, que realmente é o que máis nos preocupa, está nunha situación que non é nada boa, atendendo os estudios que continuamente van dando resultados de que o uso está decaendo dunha forma importante, e non se están a tomar as medidas necesarias. En canto á proposta, esta proposta xa foi presentada no Parlamento Galego, unha proposta que se presenta que varios puntos que a mellor podrían ser fora de tempo, pero en todo caso no que nós coincidimos neste caso co BNG, sobre todo en que no punto 2, en apoiar a declaración do 2025 como ano Castelao, é algo que xa está feito por parte dos grupos que estamos aquí, despois instar ao Goberno Municipal a impulsar unha programación municipal propia que poña de relevo a dimensión política de Castelao, o seu compromiso con Galicia, a súa obra artística e literaria, etc. Nós, dende logo, estamos de acordo, traballaremos, como dicía neste caso a concelleira Elvira, tamén co resto de administracións. Aquí a Xunta ten moito que dicir, dende logo os centros escolares con quen sempre nos coordinamos para este tipo de actividades, pero tamén co resto de colectivos da vila, como poden ser as propias librerías, incluso a Levantar o Iso dos Poetas, que tamén sempre fan actividades como o resto de colectivos, e que dende logo nós tamén vamos a estar aí, porque dende logo vamos a defender, temos tamén a intención e o compromiso de poñer a figura de Castelao nun primeiro plano e dar a coñecer a aquelas persoas tamén que non coñezan, e tamén que se lle dé valor ao uso da lingua a través do recoñecemento da súa figura. Despois, falando neste punto de actividades culturais, aproveitando que Espazo Común nunca deixa de olvidarse de criticar o goberno municipal e di que só son orquestas, a min realmente me molesta, porque me parece unha falta de respeto non só a nós, ao Concello e a actividade política e os artistas que hai, senón tamén o resto de colectivos. Quero recordar que no que vai de ano, que van aproximadamente 2 meses, a parte das mellores obras de teatro galego, tanto de adulto e infantil, tamén pasaron por aquí grupos como a Banda da Loba, que é unha das mellores bandas de Galicia, ou sea, houve tamén concertos. Ademais, tamén temos monólogos, agora mesmo tamén vai haber, por exemplo, o monólogo de Touriñán, unha persona que fixo 3 pases, que foi un éxito, a vostedes ao mellor non lles gusta, e despois tamén houve estreos de musicais, e vai haber estreos de musicais en Galicia, xa non digo espectáculos de maxia, etc., e a parte aqueles que levan a cabo os colectivos. Eu sei que a vostedes non lle gusta, por eso non van, pero, dende logo, se digolle que isto ocorre no Carballiño, pódese ver na programación cultural que existe e que está, se queren, tamén a súa disposición. Non hai ningún problema. En todo caso, non nos queremos desviar, pero, dende logo, non vamos deixar sen contestar esa proposta, que o que sí estamos de acordo en defender a figura do BNG. É certo que tamén no Parlamento de Galicia o Partido Socialista optou por absterse en canto ao punto 1,
porque solicitar ao Goberno da Xunta o recoñecemento de Castelao como primeiro presidente de Galicia, nós entendemos, di como primeiro goberno galego da etapa contemporánea, nós entendemos que aquí existe un debate, incluso entre os profesores da Universidade, non lle sexas, pois fala de que a actual etapa na que vivimos comeza no ano 81, despois da aprobación do Estatuto, polo tanto, nós entendemos de que de isto debería partir, estaríamos de acordo se existira un documento, un estudio xurídico, que é o que tamén pedimos no Parlamento Galego que se realice, para coñecer e votar con rigor o que se manifesta. Se non se acompaña de ningún tipo de estudio tal, nós entendemos que non podemos ter o coñecemento, e así se manifestou, e non queremos tampouco que isto se convirta nun debate, pois este punto. Pola nosa parte, anunciar que nos vamos a abster, como fixemos xa no Parlamento e tamén naqueles concellos onde xa hai moito tempo que se levou esta moción, por o punto 1, en todo caso, non estaríamos totalmente de acordo en caso que se houbera esa proposta, e que o punto 2 de declarar no Castelao, sí, e o punto 3, dicir que xa comezamos a traballar neste eido. Nada máis e moitas gracias. Grazas. Ben, agardamos que o Partido Popular non construa unha versión manipulada de Castelao, e vou a ler algo, agardo que non sigan nesa línea. Habiendo fallecido en Buenos Aires el político republicano y separatista gallego Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, se advierte lo siguiente: la noticia de su muerte se dará en páginas interiores y a una columna. En caso de insertar fotografía, esta no deberá ser de ningún acto político. Se elogiarán únicamente del fallecido sus características de humorista, literato y caricaturista. Se podrá destacar su personalidad política siempre y cuando se mencione que aquella fue errada y que se espera de la misericordia de Dios el perdón de sus pecados. De su actividad literaria y artística no se hará mención alguna del libro Sempre en Galiza, ni de los álbumes de dibujos de la Guerra Civil. Cualquier omisión de estas instrucciones dará lugar al correspondiente expediente. Dito esto, voy a explicar por que o BNG reivindica e recoñece a Castelao como primeiro presidente de Galiza. Por que de xusticia que así sexa? Porque Castelao creou e presidiu o Consello de Galiza, o goberno do exilio que se constituiu o 15 de novembro de 1944. A 10.000 kilómetros de distancia botaba a andar un goberno para o noso país, para unha Galiza que padecía a represión franquista, mais que el soñaba cun futuro de seu, libre e democrática. Ese primeiro goberno galego era a expresión clara da defensa da nosa soberanía, cunha declaración fundacional que recoñece os dereitos plenos para as nacións e a vontade de existir, mesmo cando todo se ponga contra. Trátase dun goberno legalmente constituído fronte á ilegalidade do golpe militar que se impuxo no 36. E, polo tanto, é necesario restituir a súa condición de presidente no proceso de recuperación da memoria histórica que defendemos, demandamos o seu recoñecemento oficial e que nos centros de ensino as novas xeracións saiban que o primeiro presidente deste país por dereito propio foi un nacionalista. Nada máis, moitas grazas. Bueno, non tiña pensado intervir porque as cousas están claras, pero, bueno, vexome na obriga de matizar ou de aclarar algunhas cousas. É dicir, como xa ben acaba de ler Sofía, pois é ilustrativo, e así ven na moción, é dicir, Castelao non só ten a parte literaria ou de dibuixante ou tal, sino que ten unha parte que é fundamental nel, e parte da súa obra, pois, vese reflectida aí, é dicir, o componente político, que por moito que queiramos maquillalo ou que queiramos tal, pois era donde era, e así o manifestou el, e era o que era. É dicir, non podemos entender hoxe ou non podemos quedarnos un pouco a idea que sería do PP, que non é, que é o que nos falta por oír. Insisto, punto 1, entendémolo como que é, é dicir, pois oficialmente o goberno galego de etapa contemporánea empeza onde empeza. Pero entendemos e parecenos tamén que a xa de algún xeito honorífico, que non vai ter efectividade real, pero si honorífico hacia ese esforzo que fixeron moitas xentes no exilio, pois porque aquí non se podía, pero fora así, manter o que era o que se acadara no 36, antes do alzamento, do levantamento da revolta dictatorial.
Simplemente, señor Diego, señor concelleiro, mire, gostaríame que entendese unha cousa. Os gustos particulares hacia a cultura e o que sexa son de cada quen, son particulares, non son obxecto, non deberían ser obxecto deste pleno. Cada un vai e asiste ao que lle gusta ou ao que lle apetece ou ao que, polas razóns polas que sexa. Ahora ben, a programación municipal que está financiado con diñeiro público está suxeito a críticas de calquera, tanto os ciudadanos como dos particulares. E é o que fixen a modo de broma. Nada máis. Quero que o entenda, é dicir, non valore nin tal o que asiste ou que non asiste. Moitas veces, incluso, pois entende vostede que ten aludido aquí a conciliación e tal. Non é porque non se queira ou non se poida, é que ou non se queira ou non lle guste, simplemente porque non se pode. E é así moitas veces. Nada máis. Bueno, a ver, señora Sofía, pareceme moi ben o que leu, pero non lle vou entrar na polémica, hoxe non. Sabe, é unha pena que vostede utilice a Castelao neste senso. Non pode cambiar o pasado está aí. Pero prefiero, dende aquí, mirar cara adiante, non cara atrás, que sempre estamos ca mesma tesitura. Vostedes teñen un problema, ese problema de apropiarse daquelas persoas relevantes como que fosen do BNG. Non sei se Castelao lle dixo que era do BNG. Para min Castelao é unha persoa nacionalista que fixo todo posible porque Galiza tuviera un estatuto de autonomía, o cal lle recoñecemos, e aparte era un divulgador da cultura galega. E fora de aí, se vostedes queren leválo ao plano político, é problema seu. Nós queremos aunar e queremos unir os galegos e galegas, non separalos, e menos neste tema. Estes enfrontamentos creo que non levan a ningún lado, co cual xa vou calar, non vou dicir nada máis, e xa lle dixen todo o que tiña que decirse. Bueno, eu insisto que de todas formas o mellor agasallo que lle podíamos facer a Castelao, aparte, obviamente, de dar a coñecer a súa vida artística e política, porque é importantísima tamén para entender a historia de Galicia, eu penso que é cambiar o actual Estatuto de Autonomía e, dende logo, tamén un novo plan de normalización lingüística, porque vamos nun paso estrepitoso. Dende que se cambiou hai uns anos, se pasamos no decreto de plurilingüismo, por exemplo, de educación, están caendo os galegofalantes. Vemos como hai pouco o último análise de aí que tamén dicía de que isto ten un camiño malísimo. Agora parece que se están xuntando as forzas para debatir que medidas hai que tomar. Hai que pensar que xa dende que isto empezou a cambiar despois do bipartito, a tendencia agora, debido que tamén hai a multiculturalidade nova na sociedade, hai novas tecnoloxías, digitalización, redes sociais, etc. Isto tamén cambiou un paso xigantado e todo isto temos que traballar e temos que actualizarnos como sociedade que protexa o noso ben máis querido que é a nosa lingua. E ese é o mellor regalo que podemos facer a Castelao, aparte, como digo, de difundir a súa vida e obra, que o faremos dentro do Carballiño. Dicirlle que nos gustaría que o punto 1, se vostede ten a ben, votar por puntos perfectos, senón non nos vamos a abster, a pesar de que estamos a favor no resto das cuestións, e dicirlle a Fran que non iba por ele, simplemente digo que a min, personalmente, e a moitos colectivos desta vila lle molesta cando o Espazo Común fai o chiste recurrente de que aquí só hai orquestas e por eso me vino a obriga dicirlle o que hai. Vostede di, os gustos non son de cada un. Efectivamente, eu non o cuestiono, igualmente que cada un asiste cando pode ou cando tal, pero dende logo que sí está claro é que non podo admitir como Concello de Cultura que diga que aquí só hai orquestas cando houve un sinfín de actividades variadas e as vai a ver e de unha gran calidade e unha gran entidade. Eu penso que, por sorte, hai unha boa programación que non só é mérito do Concello de Carballiño, senón de todos os colectivos e, dende logo, de todos os artistas que tamén aportan dende cada un dende o que poda para manter viva unha cultura galega que é a que está por riba de todo, como podemos ver en canto ao teatro galego, a defensa que se fai na programación, a música galega e, dende logo, ao resto da cultura que tamén se estende. Nada máis, moitas gracias. Ben, nada, para pechar, estou de acordo co señor Fernández en que o mellor regalo que lle podemos facer a Castelao é defender a nosa lingua, e para elo podemos empezar polo Concello do Carballiño. Eu agradecería que a partir de agora toda a documentación
por dar un primeiro paso, nos fose entregada en galego, por exemplo, por poñer un exemplo, aparte de todas as actividades que se van a facer. E por último, rematar dicindo que o BNG non utiliza castelao, o Partido Popular, sí. Bueno, volvemos sobre esta moción que recolle un tema do que xa se falou neste pleno, que é o tema da auga, neste caso, desde outro punto, de outra perspectiva, que é o das traídas veciñais que son propiedade ou que utilizan os veciños, pero non ven sendo máis ni menos que o mesmo que a sucede no núcleo, que é a utilización da auga para uso humano e o seu posterior depuración e tratamento. Neste caso, centrámonos no tema do abastecemento. É unha cuestión que se pon encima da mesa o que reflita a moción que pois tradicionalmente non se quere ver ou se soslaya como así non existisse, pero existe. É dicir, co agravante de que na actualidade, e moito me temo que según se vai avanzando no tempo máis aínda, os povos van a menos, con menos xente, maior idade, maiores dificultades para soster e para manter esas traídas veciñais como é debido, mentras, por outro lado, as exixencias que se requiren van a máis. Por lo tanto, a nos parecenos que máis alá dunha cuestión legal que tamén é sobre todo unha cuestión de, o que plantexa a moción, unha cuestión de equidade, de xustiza e de solidariedade. Remato nesta primeira intervención sin máis coa proposta, co que solicitamos, é dicir, algo tan sencillo como que se elabore un estudio da situación da traída de augas de todo e cada un dos núcleos de Carballiño, é dicir, compre saber a día de hoxe cal é a situación actual de cada unha delas, coas súas problemáticas, coas súas posibilidades de ser mantidas pola propia veciñanza, que se preste un apoio legal e económico aquelas que non cumplan coa normativa de hoxe, incluindo nesto pois a súa legalización da concesión se non estivese pois ao día, e, como non, pois que se garanta un axeitado suministro da auga con todas as garantías sanitarias a cada fogar do Concello. É algo que non está incluído dentro do megacontrato que se licita ou que se está licitando, pero non deixa de ser algo pois que ten obrigas este Concello tamén. Moitas gracias. Grazas, ben. Bueno, este é un tema que levamos pedindo e agora que estamos inmersos no proceso de licitación do contrato do ciclo integral da auga, pois xa falamos e pedimos, porque ademais son unha serie de núcleos, non son 2 ou 3, sino falábamos de uns, ao mellor, máis de 10 e, é obrigado o Concello garantizar o suministro, o abastecemento e depuración a todos os veciños. Que hai dificultades? Por suposto, que o abastecemento e o saneamento a determinados veciños é áxil e rápido e fácil e a outros vai a ser máis complicado. Pero si é certo que deberíamos preocuparnos por garantizar ese suministro e que todo o mundo teña acceso a él, o que non queira, porque falábase de que hai moitos veciños que non queiran. Home, haberá de todo, haberá o que non quere e haberá o que realmente este preocupado. E despois, claro, aquí entramos no tema dos consumos, que hai moitas problemáticas que, si toda a veciñanza, todos os núcleos estuvesen conectados e regulados, bueno, pois sería moito máis doado. Entón, dende que empezamos ca contratación ou ca licitación do contrato, non sei se xa teñen algo traballado, se teñen pensado melloralo por fases, se hai que empezar de cero, un pouco que nos conten que é o que teñen feito ao respecto desto. Vale, dentro do que é o Concello de Carballiño, hai
moitos povos que están fora do que abastecemento de auga que ten o Carballiño e o seu núcleo. Estes povos que están fora de, bueno, teño un montón deles, sobre todo na zona da Madalena, é a zona que máis dificultades temos para levar auga. É fundamental que todos teñan un abastecemento de auga potable segura. É importantísimo, aparte, o que nos decía a Unión Europea, na regulación que vai vir é fundamental, xa obligan ahora mismo a ter unha auga segura, facer unha serie de controles en todo momento para que esa rede de auga sea segura. Neso estamos empezando a meternos dentro do contrato de auga. Unha das melloras que as empresas contamos que presenten é todo isto das fosas sépticas, do que é abastecemento de auga, todos os problemas que hai derivados desta, sobre todo o problema legal, que vemos que hai moitas comunidades de usuarios que están montadas ben e hai outras que non están ni montadas. Dende que a Consellería de Medio Ambiente sabemos que Michel anda traballando moito neste senso para intentar que todas as comunidades de usuarios que se chaman agora pois estén totalmente legal. Hai na nova legislación que vai saindo nesto, a verdad que se move moito últimamente, ten moitísima problemática legal, queremos o futuro nos contamos que o Concello tense que facer cargo de todas estas redes de abastecemento que son pequenas. Que pasa? Habrá que cobrar de alguna forma, habrá que chegar a un acordo con cada comunidade diferente. O importante é que cada pobo teña o seu abastecemento de agua segura, sin ninguna duda, é unha cousa moi importante agora e en todo momento. Gracias. Sí. Bueno, nós vamos a votar a favor desta moción porque estamos de acordo cos 3 puntos. Que se elabore o estudio, que xa está elaborado, que se presta apoio legal e económico a aquelas que non cumplan a normativa, neso estamos, e que se garante un axeitado suministro de auga. Cal é a realidade? Bueno, a realidade é que as dúas comunidades de usuarios de auga que se dirixiron ao Concello, concretamente Costolla e Boedes, demandando unha axuda para a construción dun novo depósito de augas, foron atendidas vía subvención, porque ao ser un organismo que non depende do Concello, a única maneira de axudalos é vía subvención. Diuselle unha subvención tanto a Boedes como a Costolla para facer un novo depósito, aumentar a capacidade e, sobre todo, reducir as perdas, que é un dos problemas fundamentais. Estas dúas comunidades teñen 2 presidentes, entre comillas, activos, non digo que os outros sean inactivos, pero quero dicir que se moven ben, que foron a hidrográfica, que arreglan os papeles. Bueno, a verdad que hoxe danlle a lata, danlle a lata entre hidrográfica, sanidade e tal. Dios mío, hai que ser... Outro exemplo, para que vexades un caso contrario, pode ser o de Madarnás. Olles, hai que agradecer, como alcalde, agradezco aquí públicamente a laboura feita por Adolfo durante tantos anos, pero, bueno, por cuestións familiares, por cuestións tal, cansouse e os veciños decidiron pasarlle o control do depósito de Madarnás ao Concello do Carballiño. Deso estamos, xa levamos nós, e é verdad que Madarnás sempre tuvo unha cuestión que é fundamental nas traídas de povos, que é contadores, non por cobrar, porque non cobran, pero fundamentalmente polo consumo. Temos un problema grande no verán, pois que ao mellor veñen 2 turistillas ou, bueno, 2 de fora que teñen piscina, que tal, que enchen a piscina e deixan ao pueblo a 2 velas. Temos que andar cos camións, botando, etc. Inma conoce ben esa zona porque é unha das zonas que... E ao mellor esa problemática tamén a ten oído. Esa é unha realidade. Despois temos outras, olles, Paciños ten 2 traídas, pero vamos a levar, xa sabedes que no concurso de auga vamos levar auga da traída, porque teñen 2 traídas, pero como se non tuvera ninguna. Non hai consenso, non hai acordos, entonces, bueno, hai xente que nos pediu, sobre todo familias, matrimonios novos que teñen fillos que non poden estar dependendo de si teñen auga en xullo ou en agosto. Eu creo que esa obra, como sabedes, no prego da auga hai un canon para o Concello anual que está comprometido para meter no tema hídrico,
aí se meterá, e eu creo que é importantísimo, vai ser un hándicap de futuro que despois hai que desenvolver, evidentemente, pero chegar co depósito de auga encima de Paciños, porque nos estaríamos poñendo por enriba da cota hasta de Boedes, e poderíamos levar unha conexión a media ladeira de montaña e por gravedade que era todos os sitios. Eso está planificado, eu por eso che digo que apoiamos esta moción, estamos traballando e o estudio, bueno, xa se fixo en parte cando foi o pliego da auga, pero temos tamén un estudio específico sobre as traídas comunais. Xa digo, o Concello está aberto a todos, tanto a axudar, teño estado con eles, a acompañaros a hidrográfica para legalizar as cousas, como a aportar cartos, porque entendemos primeiro que é unha obriga do Concello dar o servizo, non é xa unha cuestión de... É unha obriga que ten o Concello que todos os veciños teñan acceso a determinados servicios entre os que se encontra auga e, xa digo, apoiamos a moción neste sentido. Pois, moitas gracias, señor alcalde, por ese apoio explícito. Como ben di vostede, dixen na miña primeira intervención, pero que non entrei a fondo nelo, decir, máis alá da cuestión que é fundamental, de equidade, de xusticia e de tal, está a obriga legal que ven recollida no artigo 4 do Real Decreto 3/2023, que no segundo apartado, primeiro, é para cando a administración é directa por parte do Concello, e no segundo, cando é indirecta, o Concello debe garantizar o seguinte, que se cumpla co senalado na normativa en canto ás infraestructuras e a reparación e mantemento das mesmas, garantizar a calidade da auga, de consumo, pois, o protocolo de autocontrol, os planos de sanidade da auga, bueno, en fin, a realización de fugas estruturais, bueno, toda unha serie de cuestións que, aínda que non sean titularidade do Concello, si o Concello ten esa obriga legal. A situación é a que o alcalde menciona dúas, por certo, alude a un estudio, queremos ter, que non o facilite, ter copia del para saber con exactitude cal é a situación de cada unha delas. Alén disto, que acabo de dicir, dirixo-me agora ao señor portavoz do PP e concelleiro con responsabilidades neste goberno. Vostede dúas veces ou tres lle escoitei dicir agora que era algo isto fundamental, que era importantísimo e tal, pero vostede ten responsabilidades de goberno, as palabras están moi ben, pero compre pasar a vostede hai que lle pedir algo máis que as palabras, é dicir, responsabilidade e plans. E para non ir a outros partidos e irme ao seu, voulle facer mención a que na Diputación de Pontevedra teñen dous plans relacionados con estes. Un é o Plus ou máis Aqua 2025, que tuveron o 2024, tuveron o anterior, no 2024 tuveron máis de 300 solicitudes as que se acolleron, e que desde aí vai, subvencionan desde a instalación de contenedores, novas canalizacións ou mellor das existentes, investimentos sobre a rede de distribución, investimentos sobre as tomas de auga, investimentos de acondicionamento, etcétera, etcétera, hasta na digitalización dos contadores e todo eso. É como a realidade é a que teñen outro chamado Nova Aqua Plus. Nova Aqua Plus, que este para que? Para os que subvencionan aquí. Pois a legalización, basicamente, de moitas instalacións que están sin ter legalizada a concesión. Por lo tanto, señor Castro, está moi ben as palabras, o que se quere, temos a intención, queremos, pero, sobre todo a vostede, o que se lle hai que exixir aquí, e para iso vostede ten responsabilidades, se non nos asumen, realidades concretas. E as realidades estou mencionando dúas, que non son nin do PSOE, da Diputación de Pontevedra, gobernada polo PP. Moitas gracias. Ben, bueno, evidentemente que todos compartimos que o suministro de auga ten que ser seguro para todos os veciños e veciñas, pero claro, como ben decía Fran, os que gobernan serán os que teñen que executalo, e non se pode quedar en queremos, pero porque decía, señor alcalde, que teñen elaborado o estudo. Eu pregunteille si había algo feito e vostede díxome que non. Agradecería ter acceso entonces ao estudo que hai, porque sería importante. O único que se falou foi de que, bueno, pois Pol, Zafra, Soutobaleiras, Mosteiro, Trigás e tal, que estaban dentro deses
Entón, bueno, sería importante bueno, que ese estudo, porque estará feito por técnicos, para, bueno, pois verémolo con tempo, para, pois eso, ver en cantas fases se pode executar e como se pode facer, pois, bueno, porque, repito, porque é moi importante garantizar o suministro da auga e despois a depuración e o saneamento, porque, claro, falaban que no contrato da auga, home, sí, aparecían 36 fosas sépticas, vale, pero moitas delas hasta se descoñecía onde podían estar. Entón, claro, a ver, todo isto non se vai a facer de hoxe para mañá e evidentemente, bueno, xa levan un tempo no goberno. Sería importante que se axilizara e, como ben decía Fran, na Diputación de Pontevedra, na época do bipartito, pois a partir de agora non sei que vai a pasar, pero bueno, o apoio legal e económico é importante. Evidentemente, o Concello ten os recursos que ten e legalizar todas as situacións que temos no Concello do Carballiño require unha partida económica moi importante. Entón, oye, terán que colaborar as administracións. Entonces, bueno, penso que moito máis non hai que comentar máis que poñerse a traballar e executalo. Pepe. Vale. Nos, en todo momento, queremos feitos, non queremos palabras. Eso é o primeiro. O que non se pode facer un día para outro, ojalá poidera. Ojalá tuviera unha varita mágica e dicir, voulle facer aí un couso. Non é así, por desgracia. Dende este Concello, o contrato de auga que están intentando parar, non sei por qué, é o fundamental para que isto vaya para diante. Poden pensar o que queran. Dentro deste contrato de auga vai unha partida moi importante para intentar regularizar todo isto. A parte desto, temos o PERTE de auga que está aprobado para Carballiño, que tamén vai todas estas problemáticas podense tirar de aí. A parte deso, esta semana salen subvencións, unha delas, vou a leer, subvención destinadas a particulares, subvención destinada a mellora de instalaciones comunidades de usuarios de abastecemento para o consumo humano da Comunidade Autónoma de Galicia. Aí podense hasta 15.000 euros por comunidade de abastecemento de agua, podense solicitar para arranxos esta semana a U232A. Se quere vela pode, é interesante. Sei que Michel leva un control de todas as fosas éticas de Carballiño. Dígolle, hai 43 ahora mismo. Bueno, ahora mismo non, as que hai. Eran as que aparecían ali. Xa, porque non nas contaron ben logo. No, Michel foi buscando aparecer algún pozo, algunha cousa máis a maiores que tenas todas controladas, dá moito traballo que outra limpiar todo eso. É moi importante, pero sobre todo para, xa non é unha cousa social, é unha cousa importantísima. O da auga é un recurso que é un ben preciado, cada día vai ser máis, e temos que cuidar do abastecemento e tamén da depuración, porque temos moitos problemas de fosas éticas que están en malas condicións e hai que intentar que a depuración sea fundamental. O sea, unha depuración verde, de forma, o que nos di a Unión Europea ahora mismo, que sea segura, máis importante que eso, ahora mismo da agua non hai nada. E dígolle a Fran, de verdade, nós o que queremos son feitos. A min as palabras levas ao aire. Queremos traballar por eso. Esperemos que co tempo pode decir o que se fixo que non. Moitas gracias. Ben, e basicamente, Sofía, os problemas temos a partir dos 500 metros, vale, de o resto vai todo por gravedade, quero dicir, Cabanel, Armesegos, xa é traída municipal. Eu creo que esta obra é importante, polo que che digo, porque vamos a coller unha cota de casi 600 e pico metros, que nos vai a permitir pasar por outro lado e por gravedade xa distribuir. Hai o compromiso con Paciños e con Pol, xa adquirido, e fomos arranxando todas. O problema fundamental desto é que haxa unha vontade por parte dos veciños propietarios desa comunidade de usuarios de auga.
E despois, o que dicía Fran, que a veces é moito máis importante que estén legalizados, porque estas subvencións que as dan, porque as dan, se as pides, digo en xeral, teñen o problema, o primeiro que che piden é que estés legalizado, que estés sabes? Entonces, bueno, esa parte hai que reforzala, pero teñen o que querer eles sempre. No, básicamente, non hai moito máis que dicir. Anunciar o noso voto a favor e... Un minuto, Fran. Sí, básicamente para non que perdón, básicamente para que queden as cousas ben claras, xa que o portavoz do PP lle gustan claras. Feitos é o que queremos nós, e feitos é o que ten que aportar vostede, porque ten responsabilidades. É dicir, vostede está nos guiando, nós non dudamos, pero está nos guiando todo a futuribles, que se Michel xa ten feito, que se o contrato da auga, por certo, unha das alegacións que nos metemos no ciclo integral da auga foi POL, que vostedes votaron en contra desa alegación que introducimos nós. É dicir, falamos de realidades. Entonces, a realidade non é un futurible dun contrato de auga, que usted fala de alongar, así que queremos, non sei que, sin outra tal, un contrato que está previsto 20 anos. É dicir, non podemos deixar que isto pase 20 anos. Subvencións, moi ben, vai a Bagarelas ou vai a outro pueblo a ver quen ten capacidade para tramitar estas subvencións se non é axudado polo Concello. É dicir, a problemática está aí, a problemática é grave. Temos a inmensa sorte que non ten pasado nada, pois porque ao mellor a xente xa está inmunizada a esa auga que está acostumado ao seu corpo, a esa auga que está utilizando. Pero non debemos de deixar de soslayar, como dixen ao inicio, este problema, e meter a cabeza como un avestruz debaixo de non sei onde, palabras, parole. Queremos feitos e realidades. Sin máis. Gracias, Fran. Votos a favor? Unanimidade. Ben, pasamos ao punto seguinte. Moción de espazo común para a legalización, moción de espazo común para que o concurso do SAP teña máxima transparencia. Ten a palabra, Adolfo. Sí. Bueno, por desgracia, seguimos falando da cuestión do servizo de axuda no fogar, non? Sería desexable que tantos meses despois de que empezaran os problemas, pois xa non tuveramos que falar deso, porque iso sería síntoma de que estaba todo resolto, pero lonxe de ser así, os problemas siguen aí. Hoxe é día 6 de marzo, que saibamos, as traballadoras siguen sin cobrar o mes de febreiro, creo que unha parte da paga extra tamén está sin cobrar, se non teño mal entendido, e, polo tanto, pois hai que seguir falando desto. Hai que seguir falando desto porque, en primeiro lugar, hai que ver como chegamos aquí. Hai unha serie de antecedentes que son que vimos avisando dende fai moito tempo que había problemas, que a empresa estaba en problemas, que estaba habendo retrasos nos pagos, e o Concello díxonos, como sempre, desde o principio, cando falamos de feitos e de palabras, aquí díxonos desde o principio, os pregos xa están. Os pregos xa están. Eso díxose en decembro, eso díxose antes do Nadal, eso díxose en xaneiro, e os pregos non se publicaron ata o 13 de febreiro, se non teño mal entendida a data. Evidentemente, todas esas veces que se dixo os pregos xa están, mismo aquí en sesión plenaria, no, para a semana xa salen, non se estaba contando a verdade. Estábase mentindo, o que é o mismo. E iso a nós parecenos realmente grave porque estamos a falar, e quero recordar o pleno de decembro onde trouxemos unha moción para falar desta situación e fomos enormemente constructivos buscando o ben do servizo e o ben das traballadoras e omitimos calquer tipo de crítica que si collía, pero que despois nos atopamos no pleno seguinte con que hubo que levantar un reparo. E tamén se nos dixo, pero agora xa vai, en un mes está, chegouse a decir. E, polo tanto, parecenos que, efectivamente, o que levamos falando todo o pleno, unha cousa son as palabras e outras os feitos. E nós, todos os datos que damos aquí, dámolos con coñecemento, con documentos, con datos, insisto. E vostedes limítanse ás palabras. Ben, por que volvemos hoxe a falar desta situación? Volvemos a falar hoxe desta situación porque, unha vez máis, o acordo do PP-PSOE só sirve para restarlle competencia a este pleno e para restarlle transparencia aos procedementos. Falamos dun procedimento de 5 millóns de euros. 5 millóns de euros. Pero xa non é a contía, xa non é o que lle custa aos veciños do Concello, que son que non pagan, nin vostede nin eu, somos os 14.000 que vivimos no pobo. O problema é que
que por facer mal os pregos anteriormente, porque os pregos anteriores non foran o precisos que tiñan que ser, estamos vivindo moitos dos problemas que vivimos. E nos pedimos aquí en pleno, e iso está documentado unha vez máis, non fai falta que nos inventemos nada, porque xa sei que para vostedes somos Satán, xa sei que somos, bueno, eu esta tarde non sei se queimar a Veracruz ou Balneario, teño que decidilo, pero bueno, vostedes son os adalides do Carballiño, pero sería bo que contaran a verdade algunha vez, e que non xogaran ca vida da xente. Pedímoslle que nos pasaran os pregos con antelación para facer aportacións, de xeito absolutamente constructivo. Pasáronnolos? Non. Os traballadores, o comité de empresa, os sindicatos pedironlle que pasaran os pregos con antelación para facer aportacións. Pasáronnos? Non. E máis, reuníronse cun grupo de traballadoras, non sei se o comité de empresa ou non, xa publicados os pregos, e recolleron unha serie de aportacións que lle fixeron, que lle dixeron que iban a incluir. Quéreme contar que van a incluir xa cos pregos publicados e que as empresas preparando as ofertas van modificar os plenos? É unha pregunta concreta que lle fago, porque vostedes as traballadoras dixeronlle que sí, que ian incluir esas melloras. Vale, a pregunta é moi clara. Van modificar os plenos, os pregos agora? Vanse modificar sobre a marcha? Vale, perfecto. Perfecto, pois ojalá sexa verdade. O que pasa que, sinceramente, costa moito creerlles absolutamente nada. Miren, agora vamos ao que vamos. Por lei, este concurso sería competencia do pleno. E só o feito de que se xuntaran en UTE o PP e o PSOE permite que o pasen á Xunta de Goberno local. Curiosamente, un contrato desa cuantía, desa importancia e desa relevancia social, como estamos vendo que ten, ese contrato poderíamoslo tratar aquí. Iban decidir igual que teñen 11. Iban decidir igual o que quixeran, pero íbamos a tratar e debatir aquí. Que fixeron vostedes? Leválo a un órgano que se chama Xunta de Goberno local, onde están só 5 do PP e do PSOE. Non está ninguén máis. Iso é o concepto de transparencia que teñen. Iso é o concepto de facer ben as cousas. A min que me perdoen, pero a min non me cadra absolutamente nada. A ver, habendo os antecedentes que hai, que a mesa de contratación da auga, vendo o esperpento que temos que ver de fulano es cojonudo, tenemos la mejor mesa del mundo, pero fulano se va, porque tiene unha dignidad tremenda e está ofendido e se va. Home, cando denunciou o PSOE e o BNG polo tema das depuradoras, non se foi para ningún sitio. Non se foi para ningún lado, Entonces, vamos, a ver se somos un poquinho serios, porque eu creo que no Carballiño, para vos hai algúns, pero non hai tantos como vostedes pensan. A xente sabe ler e sabe escribir. Entonces, eu pediríalle que deixen de facer anuncios que non son certos, que deixen de xogar ca vida da xente, porque esta xente, cando estás sin cobrar, estás pasando putas. Os usuarios do servizo, cando o servizo empeora, pasas putas, e falamos de xente que necesita axuda. Isto xa non é a broma das orquestas, nin isto é xente que ten problemas e necesita que lle vayan a axudar a casa. E o ánimo co que vai a traballadora non é o mismo, se cobrou ou non cobrou, se ten cartos para gasolina ou non os ten, non é o mismo, nin o trato que se pode recibir. Por lo tanto, inda sendo unhas grandísimas profesionais, que hai que agradecerlle o esforzo que levan feito desde entonces, vostedes son todo o contrario de grandes profesionais. É así, esa é a realidade. Estamos a 6 de marzo e o concurso está sin resolver. Inda queda ata o 13 de marzo para que se presenten ofertas, certo? Cando vostede dixo en decembro, un mes. E que, despois deso, se remato, alcalde, inda ten que reunirse a mesa, valorar, que non haxa ninguna reclamación, e aínda 15 días máis para xudicar. Como dixemos nós, ata abril ou maio, seguramente, non haxa resolución do concurso. Mentres tanto, agonizando. E vostedes que fan? O concurso novo, levámoslo á Xunta de Goberno local para que non estes satánicos de espazo común non teñan nada que opinar. Pois esa é a súa política. Nada máis. Sofía. Grazas. Ben, pois, lamentablemente, volvemos a ter a problemática do SAF noutro pleno e, lamentablemente, porque non arranxaron a problemática, e meses tuveron, desde que levamos advertindo que vai haber un grave problema, tuveron tempo de arranxalo e non o fan. E o que nos preguntamos todos e todas é que está pasando para que non se rescate o servizo e se solucione o problema. Cobren as traballadoras, os usuarios teñan a atención que precisan e se aumente o número de horas. É incomprensible, porque as explicacións que dan non son claras nin transparentes. Mirade, este é un exemplo do que supón as consecuencias de privatizar os servizos públicos e facer negocio co cuidado dos nosos maiores. Aquí o temos, o que está pasando cas traballadoras e o que está pasando cos usuarios. Pero mirade, na vida sempre hai algo positivo.
E o positivo desta situación vou vos decir o que é. Que o servicio podía estar perfectamente remunicipalizado, porque o servizo está funcionando solo cas traballadoras, porque a empresa nin está nin se lle espera. O Concello, bueno, dirán vostedes a que se están dedicando, porque sei que traballan moito, pero o problema sigue en riba da mesa despois de meses e de meses e de meses. E agora, voulle a dar máis datos, porque xa fixo un resumo o portavoz de Espazo Común, e voulle a dar máis datos do seguinte. Mire, vostedes o que se dedican é, primeiro, a privatizar todos os servizos públicos. Eso é o seu. Pero, que pasa? Moi ben, estudios de viabilidade de xestión directa xa non se fan. Non, é que é moi difícil. Para vostedes é todo moi difícil. Pero é que a maiores de privatizar os servizos non fan seguimento dos contratos. Non fixeron seguimento deste contrato actual, porque lle vou a dar datos que avalan o que estou dicindo, evidentemente. Miren, poñen nos novos pregos, non sei, non sei cantas horas que a empresa ten que prestar en concepto de mellora. Cantas pediron durante todo este tempo? No actual contrato, por poñerlle un exemplo, cantas pediron, cantas se concederon, porque iso vai en beneficio dos usuarios e das traballadoras. Teñen, voulle dar o dato, porque vostedes cando lle preguntamos nunca responden, porque hai que contratar detectives para ter acceso á información e á documentación. Tiñan vostedes 1.750 horas o ano, que vai en beneficio dos usuarios, en esas melloras. Pero vostedes non se preocupan. Non se preocupan se se cumple, se non se cumple. Non se preocupan de que cobren as traballadoras e de que a empresa incumpla e non rescaten o servizo, vanse preocupar das horas. Entón, que están facendo? Eu pregúntome, que están facendo? Porque eu xa non sei que máis podemos traer a pleno, expoñerlle, propoñerlle en positivo. E a veces, claro, hai que perder os nervios, porque vendo a pasividade, a desidia e o pasotismo que teñen, que a xente este sin cobrar, os usuarios estén atendidos grazas ás traballadoras, porque, bueno, entendan vostedes, todos os que están aí sentados, con que motivación vas a traballar se non cobras, con que motivación te levantas pola mañá sabendo que ti non cobras e que tes que pagar a hipoteca, o aluguer, os teus fillos que teñen que comer. Home, non sei. Eu non sei que lles parecería a vostedes. A min pareceme horrible, horrible, e agardo nunca verme nesa situación. E que a persoa que ten a sartén polo mango e a solución, que non o faga. Eu gustaríame que hoxe salíramos todos de aquí con esa resposta. Por que non se fai despois de tantos meses que levamos traído isto a pleno? Ben, eu vou rematar esta primeira intervención porque se me acaba o tempo facéndolle varias preguntas. Está feita a corrección de erros dos pregos que se comprometeron cas traballadoras o pasado xoves? Non está publicada. Sei que me van a contestar que sí, que a teñen feita, porque vostedes teñen todo o traballo feito, pero non sei en onde. Cando van cobrar as traballadoras? Sabemos perfectamente todos os que estamos aquí, que agora non é o mesmo negocio que tiñan, é que se nos paga o Concello pagamos, sabemos perfectamente do que estamos falando, verdad? Cando van cobrar as traballadoras? E pregunto, cando van cobrar as traballadoras, porque estamos falando dun contrato Sara, que señora secretaria, dígame se vai a tardar menos de 3 meses en adxudicarse cos prazos, porque claro, usted non sabe, pero as traballadoras saben que van a estar mínimo 3 meses sin cobrar. Cuidado, cuidadito do que estamos falando. E van rescatar o servicio? Van arranxar o problema dunha vez hasta que este licitado o servicio? Porque o único que estamos vendo é que o que vamos a ter a partir de agora, pola súa desidia, polo seu pasotismo, é que as traballadoras van a estar sin cobrar hasta que o novo contrato se licite. Neste primeiro turno, nada máis. Moitas grazas. Sofía. Pepe. Sí. Para nós, bueno,
demagogia pura isto, pero é fundamental que cobren as... O sea, non é demagogia, é unha cousa que de persoas... O sea, que calquer traballador cobre no seu día, é fundamental. O problema, já vi que é o problema que temos ca empresa, o goberno, sei que se está traballando en pagar ao día todas as facturas que ten, pero a empresa ten problemas de liquidez, é un... Desde a nosa perspectiva, canto antes acabe o contrato este, o mellor que pode pasar para o Carballiño e para as traballadoras do SAF. A moción que temos en riba da mesa pide levar ao pleno todo o que a transparencia e a contratación do SAF. Na Xunta de Goberno é moito máis rápida é urgente as medidas que podemos tomar e por iso contamos a transparencia, máis transparencia, digolle en serio, que facemos neste Concello para que toda a contratación sea o máis limpia posible, non poden ter ninguna dúda. Está mezclando a transparencia da contratación da mesa da auga que vamos a non sei o que, con que as traballadoras cobran. É unha cousa que dende o goberno, dende o Partido Popular, vemos fundamental que todo o traballador, e máis se presta un servicio que depende do Concello, cobre no seu día e no seu momento. Esperemos que canto antes se adjudique este contrato, igual que o da auga, que se solucionen as cousas. Nos estaremos encima deso. Gracias. Bueno, bons días a todos e a todas. Que vos conste a todos que, a parte das traballadoras e dos usuarios, a persoa que neste momento máis interesa solucionar este problema é a min, podedes estar seguros. E a min eso de que digan que se xoga ca vida da xente, que estamos xogando, lle digo que a min isto me está quitando salud. A elas lle quita, e son consciente, pero a min tamén. E que eu estou en constante contacto ca empresa exigindo para que se fagan pagos e incluso para que se renuncie ao contrato. Porque dicen, por que non rescatamos? Nas residencias, eles renunciaron ao contrato. No momento en que se renuncia non hai ningún problema. Nova empresa e se acabou. Puente. Se nos queremos rescatar e resolver o contrato, temos que abrir expediente, ten que ir ao órgano de contratación da Xunta a alongarllas. Ahora temos os pliegos encima da mesa. Si que hai unhas modificacións que facer, que están feitas e que se van a publicar. Pensei que estarán publicadas mañá, me imagino. Son modificacións puntuais, porque sí é verdade que no seu momento se nos pasou unha documentación e había algunhas traballadoras que estaban de baixa. E as chicas que están na oficina, que están facendo o esforzo, pois non eran conscientes de eso e houve aí esa diferencia, que nos reunimos co comité de empresa e nos lo comentaron. E entonces accedimos a meter esas modificacións. Nos por nos non hai ningún problema. Por que non se lles pasaron os pliegos? Porque na lei de contratación, que a mí me pasou o técnico, me dice que hasta que se publiquen os pliegos non se pode pasar información dos pliegos. Hasta que estén publicados. Entonces tampouco quero incurrir que o día de mañá unha empresa denuncie porque estaban publicados os pliegos ou había xente que tiña conocimientos dos pliegos e que incluso chegaran a maus de algunha empresa. Entonces, se queremos claridade, temos que ir ca lei. E claridade, eu serei o que teña, pero claridade e honrada non hai que me gane. Así yo digo. Porque son os valores que a mí me enseñaron na miña casa. Desde sempre. Entonces, que me digan outra que lle vou a contestar a Sofía tamén, que me dice que traballe, que me poña a traballar, o pasotismo. Mire, usted seguramente dorme tranquila na súa casa, eu non. E yo digo que levo 3 meses prácticamente sin dormir. Usted dixo que tiñamos que traballar, que a persona que era un completo pasotismo. Pasotismo non. Eu non estou mirando solucións. Estou todos os días ca secretaria, cos técnicos, cas traballadoras, intentando solucionar e buscando solucións. Temos unha cousa, que o día 31 deste mes acaba o contrato. Haxa rescate, non haxa rescate, acaba o 31.
E neso estamos buscando solucións. E estes pliegos xa van a un coste alto para que non haxa estes problemas. Van a un coste de hora alto para que non veña unha empresa kamikaze que poda pasar o que pasou con esta. Entonces, xa digo, eu non teño nada máis que decir nesta primeira intervención, simplemente que estamos traballando, que os pliegos van pa diante, que seguiremos traballando e poden estar seguros que a persona que máis interesa xunto cas traballadoras e cos usuarios é a min, neste Concello. Non sei aos demais, pero a min sí, desde logo. Nada que decir, non? Está todo ben. Según vostedes, fixeron un traballo inmaculado, estuveron encima do problema dende o principio, e aquí non pasa nada. Pero aquí hai xente con camisetas manifestándose para exixir o que é deles. O sea, que alguén algo fixo mal. Ou fixeron no todo ben e eles están aquí por capricho. Elas están aquí porque sí. Non, están aquí porque se fixeron malas cousas. Vale? Silvia, mira, todo está moi ben e o vitimismo a min xa me cansa. O sea, o de que pobriños de nós, que nós facemos... Mira, o 19, déxame ver a data, por favor. O 10 de decembro, cando xa se estaban manifestando as traballadoras, dixeches tú nun xornal que está ultimando el proceso de licitación ya que el contrato con la empresa actual está prorrogado desde marzo. Asegura que los pliegos están listos y queda dependiente de aprobar el estudio económico que se presentará en un plazo aproximado de 10 días. Isto dixéchelo ti. Non o dixemos nós, os satánicos, ni nos dixeron as traballadores, nada, dixéchelo ti. Por qué? Porque era urxente. Pasaron 2 meses, Pasaron 2 meses enteiros, non 10 días. E cada día é o problema que é na casa desta xente. Pero en calquera caso, cuestións que dixo Pepe, estades desexando que o contrato acabe canto antes. Sí, claro, como as traballadoras, só que elas non cobran e os demais sí. Pero, en calquera caso, está na vosa man. Hai un incumplimento de contrato de hai moitos meses. E vos sodes o goberno, non vale cando tal son goberno, cando tal, ojalá llueva café nel campo. Non, de vos depende. De vos depende tomar solucións. É que é moi bonito ser goberno para unhas cousas e ser espectador para outras. A Paco leva funcionando un montón de anos, pero non todo o mundo ten o talento de Paco para eso, eso hai que reconocelo. A xunta de goberno local é máis rápido, por qué? Canto se tarda en convocar unha xunta de goberno local e canto se tarda en convocar un pleno? Por que é máis rápida? Porque vides correndo. Vides correndo desde os 4 camiños, e que non sei cal é o que é máis rápido, o que é máis transparente. Porque temos información todos e todos podemos aportar e axudar, para non ter que andar ahora remendando os pregos que vamos a ver o que trae. Porque unha cousa é facer unha corrección de erros e outra cousa é modificar os pregos. E se se modifican os pregos, igual hai que volver ao principio. Ou nos arriscamos, como pasa co da auga, a que veña unha empresa e reclame. E haxe que voltar a empezar. E se hai que voltar a empezar, explicádelo a esta xente. Entón, unha cousa é unha corrección de erros pola que se pode facer algunha apreciación, pero non se poden modificar cuestións sustanciais dos pregos, nin económicas, nin de casi ningún tipo. Eso dio claramente a lei, non o estou inventando eu. E despois, aquí hai 2 temas. Hoxe vimos a falar de por que estes pregos non se tratan en pleno e non se é máis transparente. O dos cobros xa tiñades que ter solucionado fai meses, non son o mesmo. Estamos dicindo que aquí, sin haber reclamacións, isto vai ir a maio. A esta xente vai ter que estar aquí 3 plenos máis. E ideslle seguir contando milongas. É que de verdad que vos escoito e non entendo nada. Mira, a empresa é verdad que a empresa o mellor era que renunciara, pero se non renuncia, vos sodes os que tedes que tomar medidas. E agora pregunto, dentro dese vitimismo de que malos sodes, aquí viñemos e están aí as grabacións do pleno en xeito constructivo, apoiando, aportando. Quedastes en pasarnos os pregos con antelación para tratalos ou non? Podíanse ter tratado nunha comisión? Sí. Pero non nos los pasastes, pero quedastes en pasarlos ás traballadoras tamén, e non os pasastes. Todo iso que estou dicindo é certo ou é mentira? É todo certo, verdade? Eu non invento nada, non necesito inventar nada. Entonces, deixade de intentar dunha vez. Deixade de intentar, facede. Porque estou farto de vir aquí, imos intentar. Non, eu sempre intento, non, eu estou volcado. Pero os resultados onde están? Onde están os resultados? Vai facer xa non sei cantos meses que estamos falando desto nos plenos. Dime, rematou. Perdón, non escoitaba a campana. Non, que vai, último punto. Eu estaba esperando polo supertacañón, pero non... Vale, pois nada, rematei. Non hai moito máis que engadir. Ainda me queda un minuto final, o sea que, bueno. Bueno, pois eu, despois de escoitar o equipo de goberno, o que penso é que teñen que dimitir todos. Porque si tanto traballan, si tanto se esforzan e si tan preocupados están e miran a situación que estamos, porque vamos a ver, eu penso que hoxe aquí somos todos coñecedores da situación real da empresa, señora Baranda.
porque vir contar o que contou aí queda moi bonito. Pero mire, aí hai un grupo de traballadoras e outro grupo que está traballando que sabe perfectamente que están mentindo, que as engañan, como fixeron hasta o de agora. Sí, señora Baranda, sí, porque sabe perfectamente vostede e todo o equipo de goberno que non van cobrar, A que non? Non van cobrar, porque o Concello non pode pagar. A que non? Sábeno. A que o saben? A que saben que onte as traballadoras tuveron que volver, enviarlle un comunicado á empresa e o Concello dicindo que a partir de entonces iban ir ao servicio a pé? Imaginadevos os usuarios. A que vostedes o saben? Ou polo menos vostede. E sabe vostede tamén outra cousa, señora Baranda? Deronlle unha limosna de 100 euros. Que lle parece? E ten a desfachatez de sentarse aí e decir o que dixo. Era mellor que dixera o que dixo o portavoz do Partido Popular, que somos uns demagogos. É o mellor que poden facer, decir a verdade para que os escoiten. Porque moita da xente que os escoita, que non sabe do que falamos, poderá pensar, bueno, quen ten razón ou que non. Pero mire, hai moitísima xente que o está padecendo, vivindo, que son as traballadoras e os usuarios. E a xestión desto é nefasta. E vostedes son os que teñen que poñer a solución. Pero xa, porque levamos moitos meses. E se non a poñen, a todos nos gustaría saber que é o que pasa. Di vostede que está falando ca empresa. Pero que ten que falar ca empresa? Despois, que ten que falar ca empresa despois de todo o que leva facendo? Usted terá que falar cas traballadoras e cos usuarios, que o servicio depende do Concello, e a empresa, se incumple, rescatar o servicio e acabouse. É que é todo moi difícil. Pois marchen pa casa. Se é todo tan difícil, marchen pa casa. Porque de verdade, que mire que lle levamos advertido por activa e por pasiva. E é máis, elas tamén, as traballadoras tamén, e máis, hasta a empresa yo dixo, home, E agora, por certo, que me parece fatal, remato agora, que me parece fatal que lle diga as traballadoras que sei que lles poñen un precio. Oiga, por favor, que o precio é pa empresa, que a ver que beneficio van sacar as traballadoras do precio da hora. A ver que beneficio van a sacar. E ademais que é un precio estipulado por lei. Que non é como si... Non, sei que non. Ai, mi madre querida. Bueno, mire, acábaseme o tempo e eu vou a rematar co seguinte. Por favor, arreglen o problema xa, para que as traballadoras cobren e os usuarios teñan un bo servicio, nada máis. Vale, nos en todo momento quixemos, pois eso, que o contrato volvera po Concello e polo que estuvemos vendo é máis complicado do que parece. O que falaba antes de resolver o rescatado contrato, ao final leva máis tempo que esperar ao 31 de marzo que remata o contrato ca empresa esta. Nese momento, contamos que se non está... Estos son, penso que serán feitos, O 31 de marzo remata o contrato ca empresa, nese momento entrará outra empresa, pode ser a que teña o contrato xa adjudicado ou unha empresa que máis ou menos que podemos chamar puente ao tempo que estea o contrato sin adjudicar. Esa é a realidade. Contamos, as traballadoras van cobrar. Eso, desde o Concello, teñen seguro, porque é un contrato do Concello, é un servicio que dá o Concello. Ahora mismo, o gran problema que tuvemos foi a empresa, eso sabe todo o mundo. O que hai que facer é quitar esta empresa como sea de aí, por os problemas que nos deu. Eso que temos desde o Concello do Partido Popular é o que temos, o que queremos, e o bon sería que a empresa deixara o contrato, pero non o vai deixar, por lo que estuvemos falando con eles.
Nada máis, gracias. Bueno, nada, usted me dice que teño que falar, que non teño que falar ca empresa. Mira, eu falo ca empresa, por suposto, para exigirlle. E teño que falar con ela. Me guste ou non me guste máis ou me guste menos. Pero sí que teño que falar. Entonces, a mí me parece moi ben yo dos precios. Eu non dixen en ningún momento que os precios foran para as traballadoras. Usted dice o que lle sale do moño. Usted siga facendo o seu teatro, como fai todos os plenos, que é o seu, e siga utilizando determinadas cousas con fin político. Que tamén me parece moi ben. Cada un utiliza as cousas como lle vai nelas. Eu non o utilizo políticamente. Non utilizo nada, absolutamente nada, políticamente. Hai que ser conscientes, e hai que ter un pouco de sensibilidade. Eu teño cas traballadoras, por suposto que sí, pero non utilizo políticamente nada. Nin os problemas dos demais. Que lle conste a toda a veciñanza que a mí me importan. Sí, ríase, pódese rir, pero igual que usted pide respeto, que é a que máis pide respeto aos demais compañeiros, vostede. Porque é a que máis falta o respeto deste pleno. E tanto pedir respeto. Entonces, eso para empezar. E segundo, vámonos a ceñir no que vai a moción. Na moción, eu seguirei traballando, e eu seguirei buscando para que estas señoras, se non é antes o día 31, a partir do día 31 non teñan estes problemas. E busco todos os días, estou todos os días. E ao salir daqui, sean as 2, sean as 3, e non me vou a unha reunión por este tema. Día e noite, se fai falta, e sábados e domingos. E non é demagogia, é verdad. E ahora ceñíndonos, digo, que eu, no tema de trasladar o contrato ao pleno, digo, mire, o contrato, este contrato, o van valorar técnicos. Van valorar técnicos, que non teñen ningún tipo de interés. Absolutamente ningún. Non están en ninguna empresa, ni vinculados a ninguna empresa, ni nada de nada. Non teñen ningún tipo de interés. O único interés que teñen é que isto salga o mellor posible para este concello, non para este concello, para os usuarios deste concello, os usuarios do SAM. Segundo, retrasar. Sería retrasar o que é o contrato, andar delegando. Ora, neste momento, está indo para diante. O día 13 acaba. E convocarás a mesa de contratación o antes posible, para que isto salga o antes posible por o ben de todos. E terceiro, eu teño a conciencia moi tranquila, porque vostedes están sempre que se os contratos, que se transparencia, que se non sei que. Eu non sei se vostedes en algún momento fixeron algún chanchullo, non sei, xa me fai dudar, porque todo é transparencia. Eu teño a conciencia tranquilísima, tranquilísima. Miro que lle digo, tranquilísima. Non teño ningún interés en ninguna empresa. O único interés que teño é que isto salga dunha vez e salga o mellor posible para traballadores e usuarios. É o único interés. Non me levo nada, non me levo un euro. Ni me levo nada. E con todo isto, pois, moitas gracias a todos. Sí, vou intentar porque son moitas cousas. Realmente, como isto é un auténtico despropósito. Primeiro punto, se contaran sempre a verdade, non pasaba isto. Se non dixeran a semana que ven, hubieran dito, tardamos 4 meses en facelo. Xa esperábamos todos. A pregunta que se fixo aquí é clave. O Concello pagou a empresa este mes? Non, verdad? E saben que de momento non lle van poder pagar, verdad? Porque saben que hai un embargo de Facenda e non se lle pode pagar. Por lo tanto, as traballadoras non van cobrar. Non sei por que non estamos aquí facendo trampas ao solitario. Sabémolo todos os desta mesa. Sábeno as traballadoras. Sabe todo o mundo. Entón non sei que estamos contando. Xa entraremos outro día no de esperar o 31 de marzo e a ver o que pasa. O que é seguro é que non vai estar o contrato adxudicado. Eu teño moitas dúbidas de se esa empresa que entre a prestar o servizo a partir do 1 de abril lle vai pagar os atrasos ás traballadoras que non lle pode pagar a empresa actual. Teño moitísimas dúbidas, pero bueno, ojalá sexa así. E Silvia, xa por último, inténtalo, non che nego que o intentes, pero o éxito é nulo. Inténtalo, pero nunca sae. Inténtalo, pero levas un montón de tempo e aquí o de intentar é o Pepe, pero hai que intentar e facer. Joder, politizar a política. Tú estás aí porque tes un cargo político. E todas as decisións que tomas son políticas. E nós estamos aquí e vimos a facer... Ahora non. Presentaste por un partido político, xa veremos onde acabas. Eres escollida concelleira por un partido político. E agora pasou un minuto xa. Sí. Vale, pois nada, sencillamente, chámame a atención só, quero recalcar que para nós é unha alegría que a concelleira aclare que non vai haber técnicos vinculados a ninguna empresa, porque é unha novedade no Concello do Carballiño, eso é unha cousa nova. Por suposto, un pouquiño de seriedade, un pouco de educación, porque está... Pero Paco, que educación? Eu agora mismo dixéchesme que acabara o tempo fai 20 segundos, Paco. Pero aquí que novedade, a novedade é que non che gusta o que estaba dicindo. Se estuvera dicindo el alcalde escojonudo non me interrumpías. Paco, se estuvera dicindo el alcalde escojonudo non me interrumpías, a que non?
No, sí que pasa que non che gusta o que estou dicindo, no, interrumpíache igual. Paco, estamos tempos aí. Adolfo, desde que me dixeches que acabara, tardei 20 segundos. Interrumpíache igual porque é unha cuestión de manter os tempos, joder. Paco, Vale. pasaron 20 segundos desde que me dixeches. Tranquiliño de todo. No, que pasa co tema, claro? Tranquiliño. O tema é o que ten. Bueno, nos vamos a votar en contra, evidentemente, porque mañá hai unha xunta de portavoces precisamente para traballar este tema. Ostra, e cando a convocastes? Non, Pois, será unha xunta que convocaremos vamos a xa que mañá. outra cousa. Como? Ora, Dixo cando unha salga- xunta de portavoces. Cando salgamos de aquí, sí. Dixeches xunta de portavoces, Paco. Sí. No, bueno, Vale, pois de eso. gobername. Vale. Ben, a favor, espazo común, Nos a favor, por suposto. vos tamén, Abstención. abstención, e nos en contra. Sofía. Expediente de información económica financiera, execución trimestral e dación de conta de decretos. Vale, preguntas. O persoal da estación de autobuses que Sí. se atopa actualmente na Avenida do Balneario, cando se vai a trasladar para a nova parada intermodal que se atopa na estación de tren? Cando se comecen as obras do centro de saúde. Cando se comencen as obras do centro de saúde? Claro. Estánme preguntando os que están na estación de autobuses. Sí. Sí, claro. Hasta ese momento están ali, vale. Sí. Cando se van a repoñer as farolas e sinais danados nos accidentes? Bueno. Sinalei unha serie de rúas, pero hai moitas máis. Compramos, sabe que na 25 de xulio hai 5 farolas que rotas, cada unha costa 8.000 euros, xa as pedimos. Son esas grandes que, bueno, ali ao lado do Botana dase conta, que falte unha. Sí, Pero sí, xa hai- bueno, faltan en faltan moitos sitios. Cinco. Pero, eso... Están pedidas xa. Vai con cargos seguros dos... Algúna sí, algúna non. A do Botana sí que pillaron a paisana que subiu pola acera e hai outras que non, que si se dan a fuga. Me digo eu... Vale, No, vale. Sofía, si se escapa o tipo... Home, xa, pero si un vehículo que tire unha farola non quedará en condicións de... Un golpiño de nada, non? Mira, fíxate, moitas son autobuses e camións, se te fixas pola altura, que o que lle rompe son a cabeza, que la calle que baixa pa Piteira, fíxate, non hai unha... Bueno. Non hai unha bombilla. Independientemente quen asuma o fuste, deben repoñerse. Están solicitadas. Cal vai a ser a ubicación definitiva para o Servicio de Conciliación do Bo Día Familia? Pois onde están? Vale. Pódennos aclarar a titularidade dos terreos nos que se construiu unha praza ao redor dun cruceiro en Mesego con cargos fondos cooperou por 48.000 euros? Municipal. É municipal? Home, é que eso xa non lo pide, o cooperou. É o Vale, primeiro dato. Non, digo, sí, que calquer subvención nos piden, é o primeiro que nos piden, a titularidade dos terreos. Que criterio se usa para a ordenación de limpeza de camiños no rural? Os non asfaltados? Pois fundamentalmente teñen un calendario que xa quedará feito da época de Rosa, o que son campos e espazos públicos ten moito que ver co calendario festivo da parroquia e tamén o estado do camiño, hai unhas que medra máis, outros que medra menos. Cando se van rematar as obras na Rúa Mirto, no barrio de Flores, e as melloras na Rúa Cesario Tizón, que foron remendadas con chapas? Pois chegaron, xa se pediron fai 4 semanas os pirulos para controlar o acceso dos coches e unha vez que se poñan, pois xa se repoñen as 4 ou 5 pedras que están soltas. Que pasou cas ocas da praia fluvial do Cuco? Cal foi o seu destino e por que desapareceron? O destino supoño que o levaría, non sei se é no Rodicio ou onde, que o levaría Medio Ambiente e o que había que eixar cidadanas de que se lle botaba. Cando está previsto a sustitución do alumeado por LED no resto das parroquias do Concello? Pois estamos indo pouco a pouco, se fixa cada vez que funde un farol xa poñemos LED e estamos á espera de pedir un proxecto europeo para completar. En canto á seguridade viaria no Torrón, está previsto algunha mellora? Instalacións de reductores de velocidade, colocación de beirarrúas? Beirarrúas xa solicitar a Rosa cando era concelleira, que fixera un tramo,
Pero, bueno, dirixeremos a Cotó porque sabe que é unha vía autonómica. Volveuse a solicitar, sí. Que criterios se siguen para a adxudicación das axudas directas ás asociacións culturais? Bueno, como ten dito o concelleiro moitas veces, pois hai un acordo cos colectivos que reuniron a todos e entre eles repartiron. Vale. Bueno, esas son as 10 preguntas. Podo facer os de robos? Sí, de robos, sí. Vale. O poste da luz da rúa Amalia Fernández Mosquera no parque infantil segue sin adoptar ningunha medida de seguridade e está a punto de caer. Está todo... Pero é de luz, Sofía. Bueno, de luz, é un poste de madeira que está totalmente comido no fondo. Pegado á casa de frente. A barandilla, non, pegado á barandilla que sube. No, mandamos ya, non sei, igual que hai outra pregunta, non sei se é túa, creo que sí, do poste aquel que está atado no cementerio. Sí, tamén. Xa lle mandamos, volveu lle mandar, e ahora xa vamos a denunciar porque é única, non? Meterlle unha multa, é de Telefónica, e este tamén, non, este tamén, o de Toscaña. Bueno, tamén é moi urxente rematar o plan de autoprotección do auditorio e o conservatorio. Fixo o informe a policía xa, mandóuselle ao redactor e esperemos que en breve non lo traiga. Vale. Hai que revisar o alumeado público e, sobre todo, todas aquelas farolas e bombillas fundidas que están en sitios onde hai pouca visibilidade, como pode ser os pasos de peóns, que, bueno, é importante que estén ben iluminados. E, bueno, dixeron que iban a pintar os pasos de peóns, pero hai que aumentar a seguridade e pintalos e identificalos ben, porque... Si, nós estamos complicado. Totalmente de acordo. Sabe que xa é a partida, que xa se non fai tempo e bueno, aplicala. Vale, do poste do cementerio xa falamos. Bueno, seguimos rogando que se aumenten as medidas de seguridade na Nacional 541 ao seu paso polo Carballiño e é urxente mellorar os accesos para peóns e a iluminación para acceder ao pabillón Paco Chao, a residencia do Cornoval, o centro comarcal, porque, bueno, por ahora non pasou nada, agardamos que nunca pase, pero a situación é complicada e hai moitos peóns que van camiñando. Tamén pedimos que a maior brevidade posible, bueno, as árbores que se atopan en mal estado no parque municipal, pois se revisen e... Agradecíalle, bueno, se ten algunhas en concreto, agradecíamoslle que nos dixera. No parque? Sí. No, digo, a mellor fala de algunhas árbores en concreto ou en xeral? En xeral, cando vas camiñando, que ves que unha pola está rota apoiada noutra e esas situacións. Home, vamos, pois facemos un paseo e vémolas, porque... No, quero dicir que, por exemplo, Adolfo falaba, te acordas, un que había ali, por si era algún en concreto, pregunto, non... No, en xeral. Vale, sí. E sobre todo agora, que claro, que a caída da folla vense moito máis. No, e que a folla despois collen peso é un peligro. Claro. Bueno, é urxente mellorar a seguridade dos parques infantís do Concello. Bueno, xa lle comentei o de Toscaña e o dos outros, e que, bueno, a ver, canto... agardemos que non tarden moito. E... tamén pedimos que se habilite unha sala de estudo adecuada ao desenvolvemento das actividades académicas dos usuarios, onde, bueno, teñan un ambiente tranquilo e onde se poidan concentrar a maior brevidade posible, se pode ser que habiliten. E nada, seguimos pedindo que, bueno, precisamos un edificio multifuncional onde poida ter espazos tanto a mocidade como os nosos maiores, locais de ensaio, ludoteca e demais. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias, Sofía. Adolfo. Ben, moitas gracias, alcalde. Bueno, comezamos, como me di que non as ten, se algunha, porque pode haber algunha nova polo medio, pois xa me comenta, e as demais son bastante semellantes ás de outros plenos. En primeiro lugar, as datas dos órganos colexiados de marzo tocarían o 13, o 20 e o 27. Pídolle encarecidamente o que xa falamos, rigor. Se é o último xoves de mes, vostedes decidiron que fora o último xoves de mes pola mañá, que sexa. Se hai que facer unha modificación, que se avise con tempo. Porque a maioría de nós non podemos, ou costanos moitos esforzos de unha semana para outra, modificar e adicar unha mañá. Traballamos noutras. 27. 13, 20 e 27. Vale, pois, insisto, eso é moi importante. Ben, o tema do solar da parcelación Maneiro, que se levou ali escombro de obras municipais e demais, cando se vai resolver aquelo? Que quedaron, Micho?
Ben. O tema das deficiencias que había no Parque de Toscaña, como avanza? E o tema da reclamación que había por os nenos que se mancaron? Bueno, e sabe que non lle pagamos, quedou resolto. Denegouse a reclamación patrimonial, non? Sí, claro. E a empresa esta que o vai facer, que é a que fai os parques, está a espera de recibir unhos soportes que lle faltan, non sei que dixeron, Alberto, unha semana, pero xa non depende de nós. Nós de logo puxemos e dixémoslle, mira, que en Semana Santa queremos ter eso en orden. Ben, o tema dos plans de seguridade, sempre se falou da necesidade de plans de seguridade na Avenida de Compostela, de plans de seguridade na Estrada de Ribadavia, e sobre todo na Avenida 25 de Xullo, que é a Nacional 541, porque sigue habendo accidentes no cruce da Fuchela constantemente. Eu creo que sempre o diremos, non compra agardar a que pase algo, hai que tomar medidas, as que sexan. Como está claro que pode haber máis incidencias. Entonces, que sexan os técnicos os que decidan, se semáforos, se pasos iluminados, se pasos elevados, ou que se poida, pero algo hai que facer. Algo parecido pasa en Flores, segue habendo, teñen que resolver o problema do acceso do tráfico. Non, está, xa te digo, xa se pediron concretamente a unha empresa de Maside, creo que é, non? O Peña, non? Os pivotes. E tan pronto cheguen, oixe, xa, hai que poñer despois unha señal de sentido único para chegar abaixo e subir para arriba e un pouco máis. Sí, insisto que nesto sempre diremos o mesmo, que non pode ser as dúas cousas, ou é peonil ou é de tránsito, ou é de tráfico. Entonces, tomar unha decisión. Cheganos queixas porque, sin saber moi ben por qué, collenos unhos contenedores que había na rúa Puerto Rico e subíronse para Julio Rodríguez Soto. Están enfadados os de Julio Rodríguez Soto porque teñen ali 50 illas de contenedores e os da rúa Colombia Puerto Rico porque agora teñen que subir colixo para arriba. Estudiaremos o tema porque a mí tamén mo quitaron da casa. Xa falarei que a concelleira. Bueno, pero... Pois xúntese con estes veciños e fagan denuncia conxunta. Pois roubaron. E va a estar ali solo. Das rodas para escarrilar. Bueno, carallo que me quedei sin ela. Bueno, os mesmos veciños tamén se queixan, pero bueno, tomamos... Queixanse, si tomen nota e miren a ver por que se fixo, porque realmente... Toma nota, xa. Realmente aí están molestos por eso, porque uns por unha cousa e outros por outra. Sacáronse de Puerto Rico e leváronse para Julio Rodríguez Soto. Aquela que baixa... Efectivamente, vale. Hai un montón de baches, o tema do asfalto, Rei sí, pero está o Carballiño, Julio Rodríguez Soto, Evaristo Bamonde, Aquilino Sánchez... Julio Rodríguez Soto xa sabe que hai que meterle as tripas a todo e... Vale, pero igual hai que... Sempre dixen aquí en público. Pero, alcalde, sí, pero xa falamos máis dunha vez. De aquí a que se resolva da auga e a empresa empeza a facer eses cambios, igual hai que andar por ali en tractor. Ahora tocará bachado. Claro, polo menos eso, claro. Xa temos o polo menos eso. Xa temos todo, simplemente que veña a vocer. Vale, pero bueno, non vai deixar de ser un parche. No, pero ben, pero suficiente, que hai sitios onde xa poden empezar a de Aquilino Sánchez, por exemplo, comeza a ser perigoso. Hai que volver a poñer, sí. Comeza a ser perigoso xa. O tema do control de tráfico no entorno do Parque da Alameda, aí hubo atrás tamén un atropelo, porque entran os coches de carga e descarga por un lado, por outro, marcha atrás, os peóns, eso habría que tamén regular. O BIN que tiñan intención, por fin, se é verdade, de activar as cámaras, ou vai ou racha, é dicir, son xa 6 anos que as cámaras hai postas. O tema, bueno, no uso da estación do tren xa lle contestou a Sofía, que será cando se empecen as obras do Centro de Saúde logo. As contas das festas do setembro, vánolas facilitar en algún momento, as contas, a xustificación que presentou a Comisión para recibir a subvención. A xustificación dos 33.000 euros que lle dimos. O que presentou a Comisión... No, pois fai que o pedimos meses, mire, estamos en febreiro, pedímoslo despois das festas. No, digo, aí non hai, é só te acabar la rei, non? No, pero bueno, entenden, nós queremos ver a ver, de feito, bueno... A nós non se nos deu acceso a ningún expediente desde fai moito tempo, a ningún dos que temos pedido. De feito, aquí está tamén o tema da barra da Veracruz, famosa tamén das festas, que pedimos se hai máis no Concello, porque nos pasaron algo, pero que nos pasaron non é un expediente municipal. Non hai nin tasas, nin solicitudes, nin hai nada. É unha documentación dun particular que vale, ser todo o que hai, entonces hai un problema, porque nin se fixo solicitude, nin se pagaron tasas, nin hai autorización firmada por ninguén. É un risco. Bueno, das farolas xa falou Sofía, iba a falar da de enfronte da Opel, do lado da Casa Azul, o reloxo do Concello? O reloxo do Concello estánlle rematando a máquina, é dicir, sabes que restauramos o reloxo. E agora vamos a facer unha máquina que é bueno, xa vai por satélite e é unha especie de láser que controla cando baixa o péndulo para volverlo a poñer en hora. Porque darlle hora non vale.
Manda carallo, todo o que facía o Gerardo ahora hai que facelo con láser. No, podelo facer, oye, se dábamos yo a Alberto e eu, pero era un coñazo. Chegaba o domingo, macho, o sábado e... Volvo yo decir que se o alcalde e o concelleiro teñen que dar corda ao reloxo que algo falla. Home, no, dimos ya... Vamos a ver, tamén para probar de que iba, oixe, que quedara ben. Ahora encargamos ese mecanismo e tan pronto traigan, xa temos reloxo, e máis, se hai unha tormenta, inda que se vaya de hora, volvese a poñer en hora, por satélite. Bueno, pois... Nin Gerardo, nin... Aguardaremos impacientes. As reclamacións xudiciais, tanto da estación do lavado como do tanatorio, hai alguna novidade? Penso que non. Non chegou nada, non hai... Ben. Bueno, desta xa falamos habitualmente, tamén supoño que estará Michel no tema, o tema daquel tramo que queda da estrada de Cabanelas, entre a Cera e todo eso, a ver se na vindeira comisión, para non enredar no pleno falando disso, nos poden explicar cales son os plans, cales son as previsións. Claro, pero, Michel, eu digo que se falou de facer e o que hai. Entón, xa digo, para non enredar agora na vindeira comisión, que para eso son as comisións, explícanos, oye, pues vamos a facer isto, vamos tal, e nós podemos dicir aos veciños que non lo comentan, pois esta é a idea do Concello. Vale. Seguimos esperando polo informe da policía por o tema do protocolo de seguridade do Día da Bici e do peche de apertura do Parque Municipal. Aprobar moción sobre transparencia está ben, pero... Non, pero, non sei, home... Bueno, eu falei co concelleiro responsable outro día, quedamos nunha cousa, entón pasarei un escrito dirixido a él. Vale. Eu solicitareino ao concelleiro, entonces. Xusto. Vale. A rotonda da Rúa Ourense cumple ca normativa? Sí. Cumple? Sí. Sí, se te fixas e vas a Bueu ou vas por aí, poñen as horas nas entradas das vilas un pouco desplazadas para obligar a... Pero que a poñan en Bueu non quere decir que cumpla ca normativa. No, digo que as vin en varios sitios. Vale. A pregunta é se cumple ca normativa de tráfico. É un proxecto de ingeniero, Adolfo. De momento empezou mal, a andaina empezou mal xa. Bueno, aquel era o día de San Valentín, amigo, tipo viña... Vale. O tipo viña dada de Coristanco. Vale. Bueno. De Ferrol, non? Pois menos mal que non se mancouse, non? A coña iba a ser coña. Xa estou aquí. Menos mal. Vamos a ver, sigo esperando a que nos contesten que licenza ten a obra da rúa principal, que sobresae... Que licencia de obra maior? De obra maior. Eu preguntei, pero Pepe... No, digo, pero mándalle a... Digo, acórdate. Vale, Pepe, mira, como eres o responsable, na próxima comisión, se che parece, sabes de que obra falamos, non? Pois dasnos a información ou tal. Sí, efectivamente. Non ten nada, díxome, o Diego que tiña todo. Vale, pero pois por eso, pero confirmalo para tal, e que está ben, e que a liña, que o problema é que hai veciños que consideran que se sai da liña e outros que non. Entonces, se hai un informe técnico que di que está ben, xa está. E que había o balcón e o que sale da liña o balcón. Pero precisamente se podemos velo, home, o que sae o voladizo do tellado, o que sobresae. O que sae o voladizo do tellado, pero bueno, insisto, Paco, se hai un informe de Sergio que di que está ok, enséñanoslo e acabamos, tachamos esta pregunta. No, digo, porque, vamos, eu preguntei por saber e me dixo eso. Vale, pois, síguennos preguntando cando se vai limpar a maleza na Fonte de Veiga, ao lado do cuartel da Guardia Civil. Eu creo que se limpiou fai pouco. Xa se limpou? Sí. A semana pasada, o mismo interesado díxome que estaba sin limpar. A semana pasada, o día de feira. Desde cando, Michel? No, e a semana pasada tamén xa estaba, Home, se limpaches a semana pasada, sí, claro. Bueno, pois eso, eu digo che que o día de feira me dixo interesado que vai ali que estaba sin limpar, o sea, que non é que leve tempo sin pasar. Eu non ando polo pobo mirando, son os veciños os que nos din isto, Quero dicir que non vayas pensar que eu vou toda a vida buscando onde buscar vos as cosquillas. Teño máis que facer. Claro, Michel, pero se o veciño me di a semana pasada que se está, e tú ahora me dis, canto tempo leva sin pasar? Home, limpache a semana pasada. Michel. Xa, pero non é... creo que non é o obxecto da contestación. Eu, Michel, non cobro un soldo por estar no Concello, entón eu non podo ir todos os días a mirar como está todo. Entón, con contestar que está feito desde a semana pasada, arreglamos. Bueno, a moción sobre transparencia xa non vou insistir. A reposición do panel informativo do Muño das Lousas, insisten nos que o que pagan. Xa están, pedimos unha axuda a xunta destas de turismo. Vale, hai varios, queixansenos dos baches na rúa que se acaba de asfaltar, na Serra Martiñá. Non hai baches, Xa non? No, vamos a ver, aquí había buratos, había na máis asfaltar ao cabo de 3 días. Era unha tapa, sabes estas tapas que a medio picaron, por o que me dixo Sergio, Sergio foi ali, pasarei a tarde para vela, pero díxome que era eso. Bueno, pois, en canto teña un día libre, vou por ali tamén.
O punto libre sigue abrindo un par de horas, a pesar que é unha das cuestións que permite aforrar no recibo do lixo, pero é moi difícil conciliar o horario do punto limpo con esa necesidade. Despois o punto limpo móvil está inmóvil, fai tempo que non se sabe del. No, anda por aí, polas parroquias. No, por aí anda. Por aí anda. Ah, roubaron, roubaron, escarallaron, foi en Mesego, ou un señorín. Roubaron. Mesego non, aí. Mesego nunca fan esas cousas. Mesego o señorín, xa dixe, que eu creo foi señorín, ou? Sí. No, roubaron e escarallaron unhas portas. Pois é unha mágoa. Os chachos. Costou unha pasta. O tema das beirarrúas de Partovia a Porto de Eguas, que se aprobou en pleno. Non vou incidir no que dixeches, Paco, para non facer. Que igual tes problemas veciñais despois. No, que estes son moi os meus veciños. No, bueno, pero en xeral, non. Mellor non o digas máis alto. As beirarrúas de Partovia a Porto de Eguas. Está solicitado. Está solicitado de novo? Vale. A empresa de recadación está en precario, eso xa sabemos, non sei se hai intención de algún día facer algo ao respecto. E os informes, Paco, desde o 19, Está a tesoreira con todo. Desde o 19, 20, 21, 22, 23, 24. O sea, xa non me dá unha mau pa... Eu creo que ainda estuve a mañá con ela e que o ten a punto. Como somos satánicos, temos que preguntar que se vai facer para frear o vandalismo neste pobo, porque hai queixas, rompense cousas. Compramos 7 cámaras xa, bueno, comprámolas, estamos no concurso, e colocalas e zumbar, non hai outra. Bueno. Temos un rollo de, oye, modelo Gran Hermano. Me dixo alguén, non sei se será un conto ou non, de que incluso os xoves e os berres viñan de Ourense a facer o animal. Non o sei. Dixéchesmo tú. Non, alguén mo dixo, non sei. Pero pandillas organizadas, a destrozar. Queimaron contenedores, olles... Pois aí o PP hai un ano e pico trouxera unha moción para mellorar na seguridade e tal, a ver se se executa algo disso. Acaba de poñerse de acordo para que puxéramos cartos para as cámaras. Bueno. Pero eu creo que hai maior vixilancia que se pode facer e tal. Decíase daquela, eu digo que se decía daquela, non... Oiche, as cámaras o que se pedía... As cámaras son esenciales. Bueno... A fosa séptica da Gouxiña, que efectivamente se limpou por arriba a maleza, pero está botando para fora. Ten que ter un problema. Ten que entrar auga de fora. Pero daqui a que se xudique non pode estar así, non? Bueno, Michel, non che dou a palabra. Temos queixas, ahora vou rápido, quedanme 6 ou 7 novas. Temos queixas por o cruce do Mercadona. A xente non respeta a sinalización e xiran á esquerda en vez de ir á rotonda. Hai moita xente que se queixa. Quero dicir, se está pintado así, pois que se sancione, e senón que se pinte unha liña discontinua. No, poñeron os pirulos, dese de... No hai. Sí, hostia. Unha rotonda, Paco. Unha rotonda, carallo. Mándalle unha rotonda aí. No, que rotonda, carallo. Eu non me for fixade nas cidades que poñen estes verdes separando os dous carriles, que te obliga a ir. Realmente, cal é a idea de aí? A idea de aí é ir dar a volta a do Gadis e coller o carril. É que xa é normal. Para que a xente é o que diste. Bueno, pero por eso ou se sanciona, ou se sanciona. Casi papou porque ainda por riba ni puxo intermitente. Claro, frenan de golpe para entrar, por eso. Sí, igual. Digo que sí. É verdade. Dime, Adolfo. Mira, vamos rápido. Como no último pleno saliu o tema e tal, non hai ninguna intención de quitarlle o sufruto ás monxas do colexio, non? Non, bueno, porque se fixo como unha crítica que se fixo tal, evidentemente non hai esa intención. Vale. Quería aclaralo. No, pues, a ver, aquí díxose como que aquelo foi unha cousa horrible que se fixo, que tal, pois entonces que se desfaga, claro. Vamos a ver, aquí o que se dixo foi que foi a única devaluación do patrimonio dos irmãos Pereira. Si, non se dixo eso, pero bueno, está o pleno grabado para saber o que se dixo e o que non se dixo, Está o pleno grabado, é dicir que, bueno, iba a preguntar tamén polas ocas, porque realmente hai certo disgusto nos veciños daquela zona, igual alguén lle debería ir a explicar por que se fixo, pero bueno, quen tomou a decisión, e a pregunta é onde están? Había denuncias, xa che digo. Onde están? Estarán no centro destes da Xunta, recolleunos a Xunta. Bueno. Non sei onde. Las obras están sen registrar, sabes que tienen que estar registradas. Están sen registrar, como están sen registrar son propiedad del Concello. Le dimos la opción de que la recogiera 10 veces. A quen? Yo no sé de quién son. Vale, pues por eso. Entonces a quen lle diche esa opción? Sí, manda recao, sí.
Ah, bueno. O sea, pero non sabes de quen son, pero deche a opción de que recolleran. Vale, vale. No, ahora xa non. De quen foran, ahora xa non. Son muy territoriales, estaban en el río y en el momento en que quedan pasarse, Non estarán enceboladas. A ver se son, igual son ocas de espazo común. Comprobastes eso? No, igual están Son enceboladas. ocas, como os cas que andaban pola Uceira e tal, Veña, igual vamos, tamén. Adolfo, que Os chove. cas, eu xa cambiei, Paco, os cas, cantos faltan por coller? A xente que vai camiñar por Corzos, pregunta. Na región que colleron 2 máis. E ao final quen se encargou deso? A Deputación ou o Concello ou quen? A Diputación, basicamente, e o Concello botalle unha mão. Os concellos, os. A Deputación? Baside, Carballiño e Diputación. Os operarios que andaron por aí foron os do Concello. A Diputación trouxo a comida, todo o que hai que pagar. Bueno. E logo a nosa policía local e algún voluntario pois estiveron controlando porque xa se habla que unha corda. No, sí. Aí pilláronse 4, 2 nunha xaula pequena. Hoxe trae 2 o periódico. Da Diputación e hoxe se trae 2, pois hasta 17, pois mira. Ben, bueno, pois a ver que se Home, remate aí eso o mellor canto era antes. mandalle un dardo, pero... No, xa, pero bueno. Acabábamos co problema rápido. Legalmente non se poderá. Que darlle un dardo de manche de morrer, morrer non, dormir. Van a agudilla. Perdón, a un... Xa. Sí, pero como os topas? Xa. Non nos das collido. Claro. Falamos sempre da inundación do túnel da Fuchela cando se vai resolver, pero ahora mismo o que lle pido é que vayan e limpen. Hai un barrizal ali, é imposible pasar e a xente que vive do outro lado. Civil, o que para que volven dar ao Iches. Que vayan. Volven dar auga o sábado e o domingo bastante e tirar o traballo, Iches. Vale, pois a ver se poden ir, porque xa digo, é materialmente imposible cruzar por ali. Falouse antes moito do tema de Castelao e tal, está moi ben, a homenaxe e tal, creo que xa comentou Sofía, pero xa que temos un departamento de normalización lingüística e que todos estamos moi orgullosos do galego e de empregar o galego como a nosa lingua, de defendelo, que a orde do día do pleno viñera todo en galego, ben, un en galego, un en castelán, un en galego, un en castelán, a orde do día. Xa non digo toda a documentación, creo que non é moito pedir. Ese ROM, ese regulamento orgánico municipal, o que tanto fan mención e que tanto empregan, di que hai que usar o galego. Entonces, bueno. Van gastar 100.000 euros en iluminación na Veracruz, non? Polo que vin. Mais ou menos. Pois non sabemos. arranxen as pedras todas da parte de arriba da plaza, porque senón con tanta luz vai ser xa están, estarán onte. No, está bueno, xa están. Agora xa digo, hostia, a ver se pasei noutrante por ali. Vai levar bancos de pedra pechando todo para que os coches non suban e, bueno, e ali onde está aquela obra xa están multando bastante porque a xente ali aparque e te obliga a ir sobre a acera. Claro, ese é o problema. Ese é o problema. Os vehículos que aparcan onde non deben. Hai outra vez problemas, metanlle mau xa, actúen, ademais, por un lado a Xunta, por outro lado o Concello, que a residencia de tempo libre está pechada a día de hoxe. A previsión non é de abrir inmediatamente. Entonces, a ver se vamos volver cara atrás, desandar o andado. Sí, hoxe por hoxe está pechada. A día de hoxe, sí. O fin de semana este abre, vale. Despois, porque a previsión, home... Xa colle Semana Santa e todo. Claro, pero Semana Santa ainda o 17 de abril, Paco. Eu lembroche que aquí a pelexa era que abrira mínimo 10 meses, Ahora, mirade desde cando está pechada, só abriu o tempo de Nadal, e agora mirade cando vai volver. A min que abra un fin de semana non me resolve. Sí, no. Pregúntalle ás traballadoras. É che fácil de saber canto tempo traballan. Presentáramos un recurso de reposición para o tema do IPC da auga. É obvio xa que non nos van respostar. Entón, o que imos facer, señora secretaria, é solicitar a declaración de acto presunto e despois xa determinaremos que camiño collemos. Porque está claro, nunca houve intención de resolver nin de respostar, nunca houve. Sabémolo, ademais, sobre todo porque saben que temos razón. Entonces, bueno, xa veremos o que facemos. Dúas que me entraron agora no último momento. Hai queixas por o estado dos canalóns do Colexio da Uceira. Hai algúns rotos, hai algúns... Botadelle un vistazo a eso. Vale, porque me mandaron algunha foto. Botadelle un ollo. E despois hai o compromiso, creo que incluso do alcalde, de algún concelleiro máis, con veciños dunha rúa, dunha subida que hai na parcelación Maneiro. A rúa chamase Montes Coirede. Pois é unha rúa que está sin asfaltar, está de sábrago. Maneiro, é na parcelación Maneiro, sí, arriba. Pero non é Maneiro. A Garriga. No, é para arriba. Pero lá, chegando a Longoseiros. Antes.
Sabes? A Maneiro chama ya de abaixo, sabes, Adolfo? No, pero a Onde vive o parcelación Maneiro é toda aquela urbanización, toda. Hasta a vía é parcelación Maneiro. Non pasa a vía do tren. Isto é por riba da vía do tren, sí. Eu creo que sí, que a parcelación Maneiro chega máis arriba, pero bueno, en calquera caso, non estou seguro, non che vou discutir. Monte do Moucho. A min deron o nome Monte Escoirede, pero pode ser Monte do Moucho, ahora que o dis, porque eu estuve ali unha vez e pode ser Monte do Moucho. Eu polos mapas, Pode ser, pode ser. Bueno, digo que en algún momento vos comprometestes a botarlle ali un pouco de asfalto ou tal. Os veciños reclamaron, dixeron, oye, que nos dixeron isto, recordadello. Sí, sí. Vale, nada máis, non teño nada máis, gracias. Veña, chicos. Ui. Vamos alá, tío. No problema. Eu que sei, eu digo por deixalo, senón mañá. Eu digo por deixalo pagado. Se chegamos ahora... Queremos fazer un pago. Sí, sí, podemos.